Moi bo día a todas e a todos. Vamos dar comenzo a esta sesión ordinaria co primeiro punto, que é a aprobación dos borradores das actas das anteriores sesións extraordinaria e ordinaria dos días 16 e 25 de abril, respectivamente. Non sei se hai ben algunha aportación. Non habendo, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto número 2. Aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 3/25. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi bons días, presidente, compañeiras, compañeiros. Neste punto propomos ao Pleno a aprobación do expediente de modificación de crédito número 3/2025, que inclúe créditos extraordinarios por importe de 72.555 euros e suplementos de créditos por importe de 9.141.000 euros e a modificación do anexo 2 das bases de execución. Xustifícase este expediente na necesidade de realizar gastos que non poden demorarse ata o exercicio seguinte por non existir consignación suficiente no estado de gastos do orzamento, financiándose o crédito extraordinario con aforro propio e o suplemento de créditos con baixas por anulación por importe de 110.000 euros e o resto con remanente líquido de tesourería. Polo tanto, acordamos aprobar o expediente por 72.555 euros e o suplemento por importe de 9,14 millóns. Os detalles máis relevantes do expediente e o seu financiamento son os seguintes. No crédito extraordinario, o programa Mais Move, dotado con 55.000 euros. Dentro do suplemento, investimentos na rede viaria por 6 millóns de euros, cooperación con entidades veciñais 2,3 millóns de euros, para os patrocinios do Rías Baixas Fest 160.000 euros, o triatlón Multisport de Pontevedra 100.000 euros, a adquisición do skatepark Centro Príncipe Felipe por 15.000 euros, para fomento do emprego do Congreso FLUR 10.000 euros e patrocinio deportivo por 125.000 euros. Este expediente exporase ao público para os efectos de reclamacións por un pedido de 15 días tras a súa publicación no Boletín Oficial da provincia. Máis nada, presidente. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera, do Grupo Provincial do BNG. Gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Ben, é un expediente de modificación de créditos que ten moitas caras diferentes, porque hai moitas partidas diferentes e significados diferentes. Evidentemente, no seu momento criticamos aquí que vías e obras, as estradas provinciais estaban infrafinanciadas, agora van 6 millóns, por lo tanto, estaríamos de acordo, e hai outras partidas que, son, digamos, corrientes, desaxustes no orzamento, cousas novas, que, lóxicamente, hai que meter. Pero hai dúas cuestións que creo que hai que resaltar. A primeira, me parece que se está indo a man cas subvencións nominativas. Parece. Está claro que é unha figura que existe, que hai que poñer, que hai que poñer algunhas, pero aquí houbera no seu momento, sendo presidente o señor Louzán, e despois xa con Carmela Silva, houbera unha limpa, parte delas que, digamos, con bases que se presenten a bases. Que vai haber excepcións, sí, pero nos dá a impresión de que hai demasiadas excepcións, e cada vez máis. Por lo tanto, creo que non é unha en concreto, non é ningún en concreto, é un número que nos parece que é excesivo. E a segunda cuestión é relativo ao triatlón de Pontevedra. Eu teño non sei se a sorte ou a desgracia de que o señor Domínguez sempre me contradí, sempre. Se o Pleno aproba as obras do edificio central, resulta que non está aprobado, etc. En este caso, onte, tamén me contradiceu, porque eu pensaba que a decisión de baixarlle a aportación ao triatlón de 500.000 euros a 100.000, cando ten máis especialidades e é máis caro este ano,
pois que era do presidente. Onte dixo o señor Domínguez que non, que era el o que pasaba por ele e decidía todo relativo a Pontevedra. Bueno, pois engañeime outra vez, ou engañeime ou contradiceume o señor Domínguez. O certo é que estamos, no anterior triatlón que costara 1.900.000 en total, a Federación puxo 900, entre Concello e Diputación puxeron 1 millón, pois, neste caso, costa 900 e resulta que a Diputación pon só 100.000 euros baixando o que era unha tradición. Vamos a facer as contas a final de ano. Eu que anunciei aquí que vai haber bastantes concellos na provincia, por uns cuantos, que van levar máis que o Concello de Pontevedra. Vamos a ver se é certo ou non é certo, que é certo. O sea, están, digamos, facendo unha reducción na práctica bastante forte do que levaban os concellos de Pontevedra e Vigo. Falo polo de Pontevedra, que o que mellor coñezo, pero estamos en esa tesitura, que ao final non o entendemos. Entre a paralización das obras que iba a facer a Diputación en Pontevedra, que en todo caso sería cousa da Diputación, non do Concello, e a reducción, pois o certo é que o investimento nos 4 anos en Pontevedra vai ser moito menor, moitísimo menor, e non tiña ningún privilexio, senón simplemente era o que correspondía, e que ustedes están reducindo, e hoxe traen aquí a constatación de que ni máis ni menos que algo que se enche a boca dicindo, no, potenciamos o deporte, potenciamos non sei que, cando a maioría dos que veñan non van a estar en Pontevedra, van a estar en concellos, e que afecta a toda a provincia, pois lle meten unha reducción ni máis ni menos que de 500.000 euros a 100.000. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias, voceira do Grupo Provincial do PSOE. Grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Temos vostedes hoxe aquí unha nova modificación de crédito, a terceira este ano especificamente, e sí que queremos salientar dous aspectos ao respecto. Primeiro é esta volta ao pasado coas subvencións nominativas. Volven vostedes as antiguas prácticas que ano tras ano se foran desterrando nesta Deputación, no que prácticamente as subvencións nominativas eran algo testemuñal e todas as entidades que querían participar das achegas da Deputación de Pontevedra facían a través de convocatorias de concorrencia competitiva con bases abertas, públicas e xustas, e, polo tanto, o que se facía era que todas as entidades concorrían en igualdade de condicións e así acadaban as súas subvencións. Vostedes, como digo, voltan outra vez ás prácticas máis escuras da Deputación, aprobando mes a mes, cada vez que traen aquí unha modificación de crédito, unha cantidade inxente de subvencións nominativas que se van sumando ás que aprobaron inicialmente no orzamento e, como digo, nas posteriores modificacións de créditos. E a este respecto, incluso o propio informe do interventor ven a relatar literalmente no seu informe que en relación con estas subvencións nominativas que se relacionan neste expediente será necesario que se justifique a imposibilidade ou a dificultade para a súa concesión mediante procedementos de concorrencia competitiva. E xa veremos a ver como justifican vostedes que certas subvencións que traen hoxe aquí nominativas non poidan facerse a través de, como digo, procesos máis democráticos como é a concorrencia competitiva. Pero tamén vamos a salientar outra cousa, e é que vostedes o mes pasado, neste mesmo pleno, presentaron aquí unha moción para confrontar co Goberno do Estado, na súa liña, claro, onde dixeron cousas tales, e vou ler literalmente cousas que escribiron vostedes na súa moción, como o actual goberno de Pedro Sánchez segue obstaculizando o emprego dos superávits e remanentes no sentido máis amplo. Ou outra frase que dixeron que dende o PP provincial consideramos que o Executivo Central está a implementar unha excesiva tutela sobre as entidades locais e está a subordinar e menoscabar a súa autonomía financiera e económica. E claro,
A min permítanme a miña estupefacción cando un mes despois de presentar esta moción tan catastrófica traen vostedes a terceira modificación orzamentaria para a súa aprobación por este pleno, financiada, e cito literalmente o seu propio informe proposta, financianse con aforros propios procedentes de exercicios anteriores, é dicir, con remanentes líquidos de tesourería para gastos xerais. Nada máis e nada menos que máis de 9 millóns de euros con cargos remanentes de tesourería. E claro, eu xa non entendo nada deste Partido Popular. Por certo, exactamente igual que as dúas anteriores modificacións de créditos que tamén foron financiadas grazas a estes remanentes. Menos mal que esta Deputación estaba case na quiebra cando chegaron vostedes, verdad, presidente? Estaba que aquí íbamos a ter case que ir a pedir polas portas porque estábamos na ruína absoluta nesta Deputación de Pontevedra. Polo tanto, vostedes mesmos, traendo a aprobación esta modificación de crédito, estánse contradecindo no que decían fai un mes e demostran que sí se poden empregar os remanentes de tesourería, co cal o que fixeron antes era política barata, que é o que fan vostedes. En lugar de gobernar a Deputación, o que fan é caer na trampa das mentiras do señor Feijóo, montar lío por montalo, bulos, mentiras, e seguramente dentro dun mes ou de dous volverán vostedes a traer outra modificación de crédito con cargos remanentes de tesourería e senón o tempo. Entre medias, seguramente, volverán a traer unha moción para exixirlle ao Goberno do Estado que lles permitan empregar estes remanentes de tesourería que empregan vostedes nestas modificacións de crédito. Entón, mentían antes, minten agora e mentirán despois. Esta é a súa liña política. Moitas grazas. Moi ben. Moitas grazas. Ten a palabra, segundo turno, Jorge Cubera. A verdade é que, escoitándoos, parece que nunca gobernaron nesta casa. Nunca se tramitaron modificacións de crédito, nunca se usou o remanente, nunca se aprobaron subvencións nominativas. Eu pídolles, estamos dispostos a negocialo, cal queren que eliminemos. Se propoñen aquí do expediente cal queren que eliminemos, falámoslo e ao mellor explicámoslle ao colectivo que non poden ter colaboración da Diputación porque antes sí se podían dar subvencións nominativas e agora non. Mire, nós cando queremos facer un procedimento falamos cos servizos xurídicos da casa e se nos indica e se nos convén a que mellor é dar unha subvención nominativa. O único que estamos facendo é cumprir a lei. A lei de subvencións é clara. Temos potestade para poder dalas. Polo tanto, non estamos facendo nada que non se nos permita. E, polo tanto, hai moitos colectivos que non poden ir a procesos de concurrencia competitiva e que pola singularidade do seu proxecto, do seu programa ou do seu evento merecen o apoio da Diputación. Isto non é un barco sin capitán. Nós temos un marco claro. Estamos aumentando moito máis as convocatorias de concorrencia competitiva que as que había antes. Moitísimos máis programas. Hoxe traemos unha operación para suplementar unha convocatoria de concurrencia competitiva que é o plan de acción comunitaria que vostedes eliminaron e que nós volvimos a traer. Vostedes dicían que este era un plan caciquil, que o íbamos a repartir daquela maneira. Pois non, hai unhas bases, hai unha fiscalización previa, posterior, requirimentos e cumpliméntase. E tal foi o éxito deste plan posto en marcha polo goberno de Luís López que hoxe xa aumentamos 2,3 millóns de euros ao crédito inicial do orzamento, que xa incrementamos con respecto ao primeiro ano do 2024 no que sacamos esta edición. Díganlle a algún dos colectivos, asociacións de veciños ou comunidades de usuarios de augas que este plan é malo. A centos de peticións chegamos este ano. Hombre, non sei se o señor Mosquera está coa súa intervención pedindo que retiremos a aportación para o triatlón. Porque, hombre, cando nos convén, pero deixamos o chascarrillo porque o resto, igual o presidente e os diputados non teñen capacidade de decisión, igual que para decidir co triatlón, que é unha boa aportación. E, hombre, eu invítoos a que sigan mantendo esa relación de lealtade institucional que hubo nos primeiros tempos do noso goberno, que nos últimos meses parece que xa entramos no ecuador do mandato
e pomos a venda antes da ferida e queremos adiantarnos a situacións que non están xeradas. A man tendida do goberno de Luís López co Concello de Pontevedra é máxima, están comprometidos os 2,5 millóns de euros que vostede fai 2 anos tamén xestionaba aquí co propio goberno da Diputación e, polo tanto, señora Iglesias, eu creo que se nos pomos a revisar moitas das nominativas que se pasaban no pasado mandato, e creo que sempre votamos a favor dentro do grupo do Partido Popular. Xa está, presidente. Se facemos o cálculo de tempo excedido, andades todos máis ou menos. Ten a palabra don César Mosquera. Pero, bueno, a partir no minuto cero, cando se remata o tempo, polo menos neste pleno, remátase para todos, corto, vale? Venga, ten a palabra don César Mosquera. Bueno, cur 20 segundos de rigor, pavor, non vos preocupedes, neste punto, Grazas, señor presidente. Mire, por repetir certas cousas, non por eso van ser certas. O plan de acción caciquil, o plan de acción comunitaria, eliminara o señor Louzán. Non nos mantivemos máis. Sí, vale. E o de primeiro reduceulle bastante e segundo, e despois, o último ano, eliminaro, non? Que igual que outras cousas, parece que ustedes queren volver, o sea, volver outra vez ao camiño da aprendizaxe. E, bueno, creo que xa o dixe, non? Que o problema das subvencións nominativas é a cantidade, non é que haxa que dar algún ou non. Entón, esa redacción me parece moi simple, dicir, cal quere que elimine. Mire, vamos a ver, lealdade institucional, toda, e con todas as administracións. Temos soportado algúns puteos, digo, por parte do Concello de Pontevedra, por parte, en concreto, do alcalde. E por iso, se lle dixo por activa e por pasiva ao presidente e ao señor Domínguez, o vicepresidente, que non era, que o Concello de Pontevedra estaba recibindo entre 3 e 3,5 cada ano, por unha serie de partidas, e que subindo para os outros concellos, sí, estabas recibindo, se quere digo yo, que decir, o perimetral de Montecelo, o triatlón, etcétera. Cada ano había entre 600 e 1 millón máis, o sea, vale, 2,5 millóns. E resulta que aos outros concellos a todos se lle subeu e o de Pontevedra se lle reduceu, se mantivo no mínimo que tiña fixado desde o ano 2015. Esa é a realidade. Entón, se lle dixo. Creo que ningún dos dous negará que se dixo por activa e por pasiva. Non queremos ningún trato de privilexio, queremos que se nos trate como o resto dos concellos. E se subo o resto, que se suba na mesma proporción ao de Pontevedra. Exactamente foi o que se dixo. Creo que non poden negar. E a realidade é que sí se baixou. En concreto, hoxe, ven un que é do triatlón, que de medio millón, e digo, sendo máis caro deste ano porque é máis amplio, se lle baixa a 100.000 euros. Esa é a realidade, por lo tanto, delle a volta que queira dicindo que mantivo. Sí, reconocémolo, mantivo. E non se preocupe que a lealtade institucional vai ter toda a vida por haber. E precisamente, antes de sacar públicamente nada, se lle dixo, en privado, en reunión, se lle dixo unha vez e outra. Sempre. A decisión mantívose, a decisión, que parece ser que tomou o señor Domínguez co triatlón, polo que dixo onte, non sei quen a tomou, é reducir a Pontevedra. Ben, pois a penca que as consecuencias, pero a lealdade toda porque o dixemos antes, máis dunha vez. E o dixo o alcalde e o dixen eu. E dixemos, que actualícenos igual co resto dos concellos. Non só se actualizou, senón que se baixou. Esa é a realidade, por lo tanto, agora non se queixen, parece que fallamos a algo, non fallamos a nada, simplemente decimos o que pasa, que por eso estamos administrando cartos públicos. Moitas grazas. Ten a palabra dona Laura Iglesias, do Grupo Socialista. Grazas, presidente. Señor Cubera, non veña aquí agora a facer demagoxia e a decir cousas que non dixemos porque sabemos que vostede é experto. Nós non falamos da modificación de crédito, de que trouxeran vostedes a terceira modificación de crédito, nin dixemos que non se fixeran modificacións de crédito con anterioridade, nin dixemos que anteriormente nos outros gobernos
non se financiasen esas modificacións de crédito con cargos remanentes de tesorería. O que estamos dicindo é que vostedes se contradicen a sí mesmos. Veñen o mes pasado traendo unha moción dicindo que o presidente do goberno que non sei que se o goberno de España non lle deixa empregar os remanentes de tesorería e un mes despois traen vostedes a aprobación a modificación de crédito financiada con remanentes de tesorería. Eso é o que lle estamos dicindo, a súa incongruencia. Por iso non entendemos nada. Claro que se trouxeron noutros mandatos modificacións de crédito, e claro que se financiaron con remanentes de tesourería, e claro que igualmente que viñan avalados por informes a intervención e a tesourería, claro que viñan avalados. O que pasa é que vostedes din unha cousa un día e outra cousa outra, o que, a verdad, non sei ni como me sorprende, pero, bueno, vostedes sigan por ese camiño. Mira, co tema das subvencións, nós non estamos dicindo que as entidades que non teñan que ter apoio da Deputación de Pontevedra, claro que a teñen que ter. A cousa é como facelo. E, especificamente, incluso o informe de intervención xa o di, que terán que justificar por que se fan esas axudas por concorrencia competitiva. Nos estamos criticando a cantidade insente de axudas en concorrencia non competitiva de subvencións directas que este goberno está aprobando mes sí e mes tamén neste pleno. Iso é do que estamos falando, non de que non teñan que ter apoios. Esa por último. Cando vostede ten que vir a este pleno a decir mes tras mes que este barco ten capitán, mal. Cando teñen que repetir tanto que esta Deputación ten un líder e un presidente, malo. Se hai que decir en todos os plenos que un capitán está na ponte de mando, o millor é que a xente ten dúbidas de si este barco ten capitán ou non. Ben, moitas grazas. Pecha o turno de intervencións, don Jorge Cubela. Miren, eu non vou a dudar de quen é o alcalde de Vigo, por exemplo. Ninguén dubida, escoite a señora Iglesias. Non se pone nerviosa que cando nombramos o PSOE de Vigo ao Concello de Vigo, xa tiemblan. Miren, nós temos un gran presidente que puxo en menos de ano e medio a disposición dos concellos cifras récord e históricas, facendo valer o peso dos municipios da provincia. Miren, vamos por onde vayamos, a todos os concellos, só que van a recibir no ano 2025, non hai ningunha comparativa de ningún ano que un concello de calquer signo político vai a recibir tanta cantidade de cartos. Non houve ningún presidente en democracia que apostara por unha financiación récord como fixo o presidente da Diputación. Se esta Diputación con esas cifras non ten capitán, apaguen e váyanse do pleno de verdade porque están moi equivocados. Miren, vamos a ver. Señor Mosquera, señora Iglesias, vostedes gobernaron aquí 8 anos. Esta Diputación mantivo co compromiso, gobernaron 8 anos os seus partidos. Aquí isto é un equipo, non poden quitar a mochila que é de todos, Bueno, pero deixeme intervir, home, que despois me protesta porque me dan 20 segundos máis. Presi, cobrollos que me interrompiu 30. O Partido Socialista en Vigo e o BNG en Pontevedra foron rescatados pola Diputación de Luís López. O PSOE de Vigo, gobernando o Concello, iba a perder 6,2 millóns de euros sin xustificar dos convenios coa Diputación e que gracias ao compromiso do presidente Luís López cos concellos de Vigo e de Pontevedra se salvaron 6,2 millóns de euros en convenios en Vigo que non iban a ser capaces de xustificar. O mismo tamén pasou co Concello de Pontevedra coa obra de Mollabao, que espero que recoñezan que gracias á boa vontade do Goberno provincial se deron prorrogados os prazos previa negociación e se apoiou que os concellos de Vigo e de Pontevedra non perderan esta financiación. Me quedan 15 segundos. Que van a dicir vostedes dos remanentes? O único que podemos gastar tendo 66 millóns de euros na caixa son 12, porque o Goberno do Estado non apoia os municipios españois. Temos 66 millóns para xerar economía, para xerar emprego e para xerar infraestructuras que non se poden gastar por culpa do Goberno central que está máis preocupado en solucionar moitos outros problemas do seu partido e do seu Goberno. Grazas. Grazas, señor Cubela. Por engadir algo máis, xa que estamos no inicio do pleno e vexo que
hai certo nerviosismo polo tema dos tempos, vou intervir eu, que tampouco non o suelo facer habitualmente. Por afondar un pouco na realidade que describía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego sobre o tema do triatlón, dicir, esa é a realidade, esa é a súa realidade. Logo, pode haber outra realidade paralela que tamén, ao mellor, convén trasladar a todos, e é o feito de que o triatlón, como fan moitos concellos que financian eventos deportivos, culturais, con plans específicos da Diputación, neste caso o plan máis provincia, o Concello de Pontevedra, se quixera, tiña ferramentas e recursos económicos para financiar con fondos da Diputación o triatlón ao 100%. E ainda pode facelo, si quere. Si quere. Logo, desde o Grupo Socialista, se nos acusa de a quen queremos engañar, non entendo nada, respecto a esas modificacións que facemos de crédito e onde se suplementa ese crédito. Bueno, a presenza nos plenos non pode ser só de carrocería, senón tamén ten que ser de motor. E aquí, cando se debateu esta moción, no seu día, quedou claro unha cousa, pero isto é algo do ABC, que os que están ao fronte da xestión dos concellos o saben, as limitacións que temos as administracións locais en canto ao gasto do remanente. Se o superávit supera o remanente, non se pode gastar absolutamente nada. E se o superávit é menor que o remanente, pódese gastar a diferencia. Nada novo se dixo ao respecto. Polo tanto, a Diputación ten un remanente de 66 millóns, un superávit de 48, isto se dixo aquí, e podemos ir formulando as modificacións de crédito entre esas contías. Outra cousa é cando teñamos que irnos a eses 48 millóns de superávit donde, por culpa do Goberno de España, non podemos facelo. Eu conviña ben aclaralo, porque aquí falar de engaños e de contradicións é algo aplicable á Diputación de Pontevedra ou a calquera dos concellos de todo España. E vamos, entón, a proceder á votación deste segundo punto da orde do día, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 3/2025. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada por unha maioría de 13 votos. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de relación de postos de traballo do persoal eventual da Diputación. Procedemos, ten a palabra o voceiro do Grupo Partido Popular, Jorge Cubela. Moi ben, neste punto acordamos a creación dun posto de traballo de auxiliar de comunicación equivalente a un subgrupo C2 na RPT de persoal eventual, de confianza e asesoramento nos termos que se detallan. O custo salarial total para este ano 2025, por 6 meses, ascende a 15.000 euros en concepto de retribucións e 4.700 euros en concepto de seguridade social, cantidades que se imputarán ás aplicacións orzamentarias ordinarias. Ten a palabra don César Mosquera, do Bloque Nacionalista. Grazas, señor presidente. Sobre o punto, non vai na modificación de crédito, pero sobre o que dixo un par de matizacións, repítolle. O Concello de Pontevedra está hablando de 3 e 3,5. Usted quere baixar a 2,5 e din gaste o no que queira, pois claro. Isto non garda ninguna relación co tampouco. punto número 3, que é o obxecto de debate. Efectivamente, pero... É dicir, usted ciñase a modificación de RPT, que é o que ocupa e preocupa neste punto. Pero se usted aproveita para facer doble turno o seu portavoz e despois usted para falar dun asunto e meter cousas novas, pois me parece que é... Vamos a ver, eu do asunto falei do triatlón, que é unha modificación de crédito que vai no punto número 2. Foi co que me referín e co tempo, que sabe vostede, que non hai límite. E dixo tamén... Dentro dos parámetros. E dixo algo tamén que é discutível, e Mirio, que
ciñase... que o superávit non se pode utilizar. Se amortiza a débeda, igual Sí, sí. pero a débeda nós temos aquí 20 millóns que nos deixaron ustedes. Bueno, pero tamén quero Mirio, que o diga. Mirio. Claro, é que... Mirio. É que, a ver, vamos... Claro. Claro, eu, si quero, yo digo. Pero, Mirio... Pero eso é realidade. Aquí temos unha débeda que empezamos a pagar, a amortizar no ano 25, donde tuvemos que consignar máis de 2 millóns de euros, porque houve unha carencia de 3, tamén o digo que é a realidade, pero para utilizar ese superávit, unha das opcións pode ser pagar esa débeda que vostedes deixaron de 20 millóns de euros neste momento. No, pero usted o que dixo, dixo que non podían utilizar os 48 millóns. Si os poden, amorticen débeda, utilizan os outros 28. Vale? E para o ano que ven xa non paga eses dous. O sea, diga as cousas con precisión. Digo. Faltaba unha punta da débeda que vostedes deixaron, ten razón. Algúnha cuestión máis sobre este punto de RPT? Entón vamos a proceder á votación, que é a aprobación inicial do expediente de modificación da relación de postos de traballo do persoal eventual da Diputación. Votos a favor? Abstencións? Queda No, procedemos... Abstencións 13-13, voto de calidad. Queda aprobada, sí. Abstención, abstención, que non voto en contra, sí. Perdón. Queda aprobada por 13 votos a favor e 13 abstencións. Pasamos ao cuarto punto de orde do día, que é a aprobación da primeira prórroga do acordo marco que regula a contratación de obras de conservación de firmes na rede viaria da Diputación. Ten a palabra don Jorge Cubela. O Pleno da Diputación, en sesión celebrada o 31 de maio de 2024, acordou a adxudicación do acordo marco de obras de conservación de firmes na rede viaria da Diputación, cun contrato por vixencia dun ano. Solicítase que para acometer os traballos da campaña correspondentes a esta campaña de conservación de firmes se prorrogue o mesmo por un período dun ano, resultando que o nivel de prestación é satisfactorio con inexistencia de incumprimentos por parte da contratista que xustifiquen a improcedencia da prórroga. O acordo marco que hoxe traemos a pleno terá unha duración dun ano, sendo o orzamento máximo estimado anual de 4.443.067 euros, IBE incluído, distribuídos da seguinte forma. Lote 1, Francisco Gómez. Lote 2, Movimiento de Áridos e Construcciones de Arosa. Lote 3, Construcciones Fechi. Lote 4, Construcciones Obras e Viais. Lote 5, Construcións EC Casas. E lote 6, Narón. Nada máis, presidente, queda explicado. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra don Gregorio Agís do Grupo Socialista. Sí, moitas gracias, presidente. Bueno, vaya por diante que vamos a votar a favor este acordo marco de conservación de firmes, que supuxo un salto de calidade impulsado polo anterior goberno, despois de moita crítica, moita confrontación, moito ruído, vivindo incluso situacións complexas e extremas. Agora, unha vez máis, o Partido Popular asume con entusiasmo. Polo tanto, o Partido Socialista está a favor deste acordo marco, como ven estando desde o inicio, desde que se puxo en marcha co goberno anterior de Carmela Silva. E, bueno, unha vez máis, alegrarnos de que o Partido Popular, despois de tanto lío que montaron con esta cuestión, o asuman con tanto entusiasmo. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra de novo don Jorge Cubela. Simplemente, que a verdade, non sei se dixo algo que poida ter relevancia para constar en acta. Felices nos fan, como lles fixeron a vostedes, o equipamento do Museo Provincial, o Departamento de Novas Tecnoloxías impulsado polos gobernos do Partido Popular nesta casa, os campamentos da Lanzada, etc., etc., etc. Presidente, pareceme unha auténtica cousa innecesaria, non sei como calificar a intervención do señor Agís. Ten de novo a palabra. Un comentario a parte da súa intervención, que é bastante lamentable, decir que en ningún dos casos que nomeou vostede se lle levaron coronas aos diputados ás súas casas. Non foron vos, que va. Non.
É dicir, o seu comportamento foi antidemocrático, lamentable, vergoñento. En ningún dos casos, evidentemente, vostedes estuveron aquí moitos anos e algo é aproveitable, claro. É dicir, alguna cousa se aproveitou polo goberno anterior como non podía ser de outra maneira, pero nunca fixemos o que fixeron vostedes, que é bastante triste. Está a hemeroteca aí, Remata o turno de intervención, Jorge Cubela. Nada máis que dicir que nesto na vida é importante ser coherentes. Aquí había un parque de maquinaria que daba servicio aos concellos da provincia, ademais da xestión de conservación nas estradas provinciais, que vostedes privatizaron. Vostedes están en contra das privatizacións, dos servicios, menos cando as fan vostedes. É o único que me obrigou moralmente a intervir anteriormente. O Partido Socialista e o BNG está en contra das privatizacións dos servicios públicos, menos cando as fan, as encomendan e as dirixen eles. Sempre. E pasou neste caso. Foron vostedes os que tomaron esa decisión. E non teñen nada que dicir nin deixar por debaixo de forma soslayada si os que levaban coronas ou non éramos nós. E aseguro que nós non andamos a esas cousas, señora Gis. E é moi feo tratar de suxerir que, en fin, o que dixo. Eso sí que é lamentable. Procedemos á votación do punto número 4, aprobación da primeira prórroga do acordo marco que regula a contratación de obras de conservación de firmes na rede viaria da Deputación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto número 5, aprobación da memoria de equipamento modificada da actuación rehabilitación de edificio para centro social e de maiores presentada polo Concello de Vilaboa ao abeiro do programa POM 2030. Procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Sexto punto, cambio de titularidade posterior entrega ao Concello da Cañiza de dous treitos antigos, un na EP 5002 a Cañiza Mourentán e outro na EP 5102 a La Mosa Franqueira as Achas. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Sétimo punto do orde do día, cambio de titularidade e posterior entrega ao Concello de Ribadumia de diversos treitos nas estradas provinciais EP 9506 Barrante Vilariño, EP 9505 Ramal da Igrexa de Barrantes e EP 9305 Coirón Ribadumia Leiro. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto número 8. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa á solicitude ao Goberno de España para a rebaixa do imposto do valor engadido IVE do peixe e dos produtos do mar. Ten a palabra doña María Ramallo. Moi ben, moitas grazas. Bo día a todos e a todas. Nesta moción que presenta o Grupo Provincial do Partido Popular, o que pretendemos é que precisamente os produtos do mar, nomeadamente o peixe, o marisco, as conservas, nada que decir do seu hábito saludable, como ten caído e sigue en picado a súa caída o seu consumo, por non cinguirme as cifras que aparecen na parte expositiva da propia moción, pero é verdade que os puntos de acordo que pretendemos nelas é precisamente dous claros e cristalinos, porque non só é fomentar todo o tecido productivo, os hábitos saludables e demais, sino paralelamente a todos estes aspectos referidos á alimentación, ao consumo do peixe, efectivamente hai un volume de negocio dunha cadena que vai desde armadores, tripulaciones, todo o sector mar-industria, empresas conserveiras, praceiras, lonxas, que están experimentando e que xa non saben como pedir reiteradamente que o IVE do pescado sea un IVE superreducido. Se pediu a través de acordos unánimes no Parlamento de Galicia no ano 2022, 23, 24 e agora 25. E, por suposto, sigue e non é ningún tema puntual, nin algo que vaya a pasar, nin algo que se vaya a arreglar. Todo o mundo sabe perfectamente que, a pesar dos datos económicos de rendemento de todo o seu tecido, que efectivamente se vai incrementando por os precios tamén e pola suba de precios, só hai que ir a comprar para saber que ese incremento de prezos é evidente desde fai uns anos, pero o importante aquí é que a situación de descenso do consumo
de algo máis que de peixe, é dicir, nesta provincia, nas nosas Rías Baixas, na maioría dos nosos concellos, nos nosos mercados, nas nosas lonxas, se está a experimentar unha caída do que ven sendo o noso modo de facer e de vivir. Por lo tanto, por elo, si é importante, así nos lo pide o propio sector, seguir poñendo o fincapé, sobre todo o acento, de que hai que rebaixar ese IVA, de que este bono, o bono peixe que puso ahora, que lanzaron a través da Xunta de Galicia, da Consellería do Mar, a través do debate do Estado da Autonomía, onde foi unha das propostas acordadas, pretende perfectamente incidir nesta cuestión. Os hábitos para o consumo de peixe fresco, efectivamente tamén podemos engadir a todo o que comporta todo o sector, ven diminuindo co paso dos anos e hai que poñerlle algún tipo de remedio. Igual que no seu momento as medidas impulsadas a través doutro tipo de bonos, como bono comercio, como bono turístico, deron o seu efectivo resultado nun sector, pretendemos tamén que a través deste bono non é, sobre todo, invertir esa tendencia, pero tamén incidir no propio sector. Eu penso que, se ademais ese IVA superreducido que ten que baixar do 10 ao 4%, somos capaces de conseguilo entre todos. Esta é unha provincia eminentemente que vive de ter no Porto de Vigo o maior porto de pesca fresca, podo decir, sin pasar yo ao alcalde de Vigo, do mundo, o mellor do mundo, pois efectivamente si o é. Tamén ten un sector productivo e unha cadena mar industria, un sector conserveiro, o mellor do mundo, que dá emprego a moitísima xente, ademais é un emprego feminino, un emprego onde moitísimas mulleres traballan e que efectivamente se va vendo resentido por este cambio de hábitos, donde hai que incidir a través dunha medida en positivo, como acaba de facer a Xunta de Galicia, e hai que incidir tamén nunha medida impositiva onde hai que seguir reiterándolle ao Goberno do Estado que non o fixo nin siquiera despois da pandemia, cando foi un sector que seguiu traballando con risco, con contaxios, que non deixou nunca de traballar para que todos, efectivamente, como o resto do sector primario, no que tamén o inclúo, pudéramos seguir adiante. Por lo tanto, esta medida que pedimos aquí a plantexamos en positivo. Eu solicito o apoio do resto dos grupos provinciais con respecto a esta cuestión, porque penso que non vai a ser a solución a todos os problemas, pero é unha medida que polo menos debemos explorar, debemos seguir incidindo. Non son os datos nada halagüeños, nin para conseguir empregos nese sector, nin para, efectivamente, xente que se adique. E falo de toda a cadea, desde calquer operario, a calquer armador, a calquer tripulante ou a calquer parte dese sector. Debemos apoiala. Eu penso que está en risco, hai que incidir con medidas e penso que as dúas medidas que expoñemos na nosa moción, tanto apoiar a Xunta de Galicia para poñer en marcha, e que así o vai ser, este bono peixe, pero ademais instar ao Goberno do Estado para que ese IVA superreducido afecte aos nosos produtos. Nada máis, termino. Moitas gracias. Ten a palabra don César Mosquera, do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor presidente. A ver, aquí hai dous aspectos, hai moitos entrelazados, pero, bueno, con respecto á moción hai dous aspectos. Con respecto ao bono, vamos a deixar aparte, porque non creo que teña moito sentido poñerse a discutir aquí sobre as características que creo que, bueno, algunhas, cando menos, podrían ser manifestamente melloráveis. Co precio que está o peixe, por exemplo, que 5 euros a semana, non sei exactamente que peixe se pode axudar a comprar ou cosas desas, pero, bueno, da igual. Non creo que sea, vamos a deixar aparte. E outro é o do IBE. A ver, creo que a ponente deixou bastante claro, obviamente un 6% nun peixe que igual nos últimos 10 anos sube un 100%. Supoñer un exemplo, non sei exactamente, non teño os datos, pero demais. Pois, bueno, creo que é un detalle ou unha medida máis simbólica, é dicir, estamos apoiando o sector que vai a ser efectiva. De feito, xo dixo ela mesma que este tipo, que a medida, bueno, non resolverá todos os problemas, pero polo menos axudará. Vamos deixar tamén de lado que creo que foi no ano 21, por exemplo, o BNG presentou no Congreso, etc. Creo que é o sitio onde presentalo, porque aquí creo que ten que dicir o Estado, aquí, pois,
pouco ou nada non vamos a dicir, pero, en todo caso, nós estamos de acordo, xa están presentado, tense votado no Parlamento Galego, mesmo do Estado, e, polo tanto, vamos a votar a favor con estes asteriscos que acabo de reseñar. Moitas grazas. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias González do Grupo Socialista. Grazas, presidente. Moi bo día outra vez a todas e a todos. Esta Deputación se caracteriza por varias cousas. Cero iniciativas de goberno, cero ideas novas, cero propostas para mellorar a nosa provincia. Agora sí, a cada pleno, unha moción para confrontar co goberno de España. E ante a falta de propostas para esta provincia, para os concellos, leña o lume da crispación, como se non fosen bastantes os circos que montan vostedes no Congreso dos Deputados e no Senado semana tras semana. Miren, a rebaixa do IVE dos alimentos é un asunto longamente debatido nas Cortes Xerais que, por tanto, é onde se ten que debatir este tipo de temas e non precisamente na Deputación de Pontevedra. A vostedes esquéceselles algo que se lle esquece aparte normalmente, que foi o Partido Popular. Vostedes, o partido da suba do IVE, que pasou co señor Rajoy do 18% ao 21%. O señor Rajoy subiu todos os impostos, incluídos a do IVE de todos os alimentos, entre eles o IVE do peixe. As baixadas do IVE de alimentos concretos ou de produtos concretos en escenarios adversos non son unha boa idea. Xa quedou claramente demostrado que a baixada do IVE tradúcese escasamente en baixada de prezos nos lineais dos supermercados. Un bo exemplo é o que aconteceu co IVE do aceite de oliva, un produto básico e moi saudable que pasou primeiro do 10% ao 5% e que no ano 2024 chegou a porse nun 0% de IVE. E nin así conseguiuse que baixara de prezo. Saben cando comezou a baixar o prezo? Cando se recuperou a produción. Unha cuestión puramente atribuible ao mercado e non á fiscalidade. O problema aquí non é o do IVE. O problema nas nosas rías chámase escasez de produto. A xente consume os peixes e os mariscos das nosas rías. O problema é que as capturas están mermando a unha velocidade moi preocupante. Igual de preocupante que a inacción da Xunta de Galicia, que é quen ten a competencia no mar. Do que terían que estar falando vostedes hoxe aquí é de exixirlle a Xunta de Galicia que potencie o sector do mar que o teñen abandonado. E veñen agora aquí a intentar tapar a súa inutilidade pedíndolle ao Goberno de España que rebaixe o IVE. E esa non é a solución. O maior problema do sector é que cada vez hai menos produto, sexa marisco ou peixe. O mar non produce como antes. As toneladas de mexilóns que se venderon o ano pasado son moitísimas menos que as dos anos anteriores. En Ameixa ocorre exactamente o mesmo. A maior parte das cofradías van desaparecer e non é un problema do IVE. É un problema de que non hai capturas e non se sabe por qué. E aí é onde deberían estar vostedes, se este problema lles preocupase un pouco, financiando liñas de investigación para saber que é o que está ocorrendo nas nosas rías e non indo o conselleiro do mar a Arousa a sacarse unhas fotos botando 4 ameixas ao mar. Esa non é a solución, porque o propio presidente dunha cofradía dixo nunha intervención cando foron ali a botar a ameixa do mar que, bueno, a ver si chegaba a crecer, que o problema era que a ver que porcentaxe desa ameixa que foran ali a sementar chegaba a edad, ao mínimo para poder venderse. Ese é o problema que están poñendo encima das mesas as cofradías, que non teñen produtos, que non hai peixes no mar para pescar, que o produto marisco morre antes de chegar a edad adulta. Ese é o problema, que non hai produto. Non é un problema de consumo, é un problema de que os prezos aumentan porque non hai produto. Pero xa o colmo é que veñan aquí a pedir que lle aplaudamos ao presidente da Xunta por outro dos bonos rueda dos debates do Estado da Autonomía. Reparten os cartos públicos como que lle bota de comer as galiñas. A xente do mar non quere as súas limosnas, quere unha Xunta que busque solucións. Pero está claro que iso vai ser imposible mentre goberne o Partido Popular. Moitas grazas.
Ten segundo turno de palabra a deputada María Ramallo. Bueno, moitas grazas. Nada que facer, portavoz do Grupo Provincial Socialista. Dame moitísima pereza pensar que na miña primeira intervención me achaque vostede de crispar ou de montar un circo, que foron as súas verbas. Nada que facer. Con todo o que acaba de decir é que vostede non entendeu absolutamente nada. O sea, o mellor é non facer nada con esa situación crítica e catatónica que acaba de decir. O mellor é non facer nada. Brazo sobre brazo, sin facer nada. Ahora sí, o problema de Rajoy, da Xunta de Galicia e do señor Rueda. Bueno, pois aí o deixamos. Eu quixera agradecer, tratei de explicar por que o sector se dirixe nesta provincia acuciando un grave problema. E cando digo sector completo e enteiro. A cadena Marindustria, todas as empresas, por suposto as conserveiras, preocupadísimas, ademais coñezo moitísimo o sector, preocupadísimas. Non é o momento en 3 minutos de falar do atún do Índico, dos problemas que hai, dos arancéis, etc. Que parece que vivimos nun mundo que non nos enteramos. O mellor é non facer nada, seguir como hasta ahora e os datos están aí. Os datos están aí. É un sector para a nosa provincia fundamental. Por que o traemos aquí? Porque reiteradamente, desde despois da pandemia, o sector ven solicitando, non sei con quen fala vostede, señora do Partido Socialista, non sei con quen fala, pero, home, le van solicitando esta reducción do IVA desde despois da pandemia, reiteradamente. E vostedes negándoa, proben a facela. O mellor non é moito, e son gotas nun océano. Claro que o problema é moitísimo maior, de relevo xeracional, en fin, poderíamos tocar aquí moitísimos paus. Ahora, a nosa economía en gran parte está montada en torno a ese sector, de cabo a rabo, moitísimo. Entonces, non facer nada é a súa opción? Bueno, que o bono que establece a Xunta vai a tratar de... Pois vai a tratar, igual que o bono comercio, igual que o bono turístico, que foron éxitos de medidas ata o momento. E haberá que seguir incidindo. Polo menos, para nós, a opción de non facer nada non existe. Agradezo o apoio do Grupo Provincial do BNG e, efectivamente, estou de acordo que un problema moitísimo máis amplio e que non o vamos solucionar nin a través dunha moción do Pleno da Diputación, pero leva moitísimas iniciativas en moitos sitios e, de verdade, que o sector está esmorecendo, se dirixe a nós como responsables. Todos nos nosos concellos temos problemas coas prazas de abastos, temos os que temos lonxa o vemos no día a día e o tema está aí. Nada máis e moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Só unha precisión. Evidentemente temos que falar de temas o que pode ser que non teñamos especialidade, pero só unha precisión. Quer dizer, mesmo en Galicia, de pesca fresca, que foi o que dixo usted, a Coruña, o Porto da Coruña ten máis co de Vigo. De Vigo é unha potencia en conxelado, non en pesca fresca. No, multiplica, pero conxelado en Vigo estamos falando de 300 e pico mil toneladas e fresca 34.000. En A Coruña igual estamos falando de 54.000 de fresca, o sea que aumenta. Digo por precisión. Bueno, esos son os datos que hai. Señor Mosquera, eu estando aquí alguén que foi director do Porto de Vigo tampouco non me atrevo. Pois será, pero conxelada. De conxelado si é unha potencia. Ora, de fresco... Se alguén que foi director do Porto di unhas cifras, que quere que diga? Bueno, entonces as cifras oficiais son todas mentira e demais. Bueno. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias González do Soi. Gracias, señor presidente. Señora Ramallo, eu entendo que a vostede lle dé pereza debatir sobre isto. A nós ningunha. Nos parece un tema moi importante e que, aparte, eu sí que falo coa xente do mar, que é a que traslada realmente cal é a real problemática que teñen as nosas mariscadoras, que teñen os nosos mariñeiros e as nosas mariñeiras. Vostede di que facemos? Que non facemos nada, que xa lle dixen o que hai que facer, señora Ramallo, escoita a miña intervención, xa lle dixen o que hai que facer. O que pasa é que vostedes non poñen o foco onde está o problema. O problema non está no consumo, o problema está en que non hai produto. Centren vostedes
a problemática que hai no mar e nas rías da nosa comunidade. Aí onde teñen que vostedes que centrar o problema. Ese é o problema da Xunta de Galicia, que non centra o problema. Ese é o problema que teñen vostedes. Os datos están aí. Non están onde teñen que estar. Se lles preocupase este tema, estarían dende fai moitos anos investigando por que morren as nosas rías, en lugar de, por exemplo, estar máis preocupados por implantar unha macrocelulosa como é a Drealtri, que vai por acabar por rematar as nosas rías do que está realmente acontecendo. Do que terían que estar preocupados é do que está pasando, como digo, coas nosas rías, cos produtos das nosas rías. Teñen vostedes o CIMA. Por que non está? A que están esperando para poñerse a traballar? Por que non lle encargan investigacións para saber que está ocorrendo realmente nas nosas rías? Por que está mermando a cantidade de peixe? Por que o marisco morre antes de chegar á idade adulta? É que non entendo por que vostedes están agora empecinados co tema de baixar o IVE. Xa lle dixen o que pasou, o que aconteceu en outras medidas parecidas a que están plantexando vostedes. Xa lle dixen o que aconteceu coa rebaixa do IVE do aceite de oliva. Non serviu absolutamente para nada. Non rebaixou os prezos. E estas limosnas que agora queren vostedes aquí darlle a xente cos bono agora chamado bono peixe de rueda, tampouco vai a solucionar o problema. O problema non está no consumo, o problema está na falta de produto. E si hai cofradías que están a punto de botar o peche, hai cofradías facendo eres porque non teñen ventas, porque non teñen produto para vender. O número de mariscadoras cae, a xente está a vender os seus aparellos e buscando traballo en terra. Iso dímolo calquera da xente que traballa no mar. Pregúntame vostede con que falamos, coa xente do mar, que é a que nos fala desta problemática. A facturación baixa, e non porque non haxa consumo, senón porque non hai produto. Isa é a frase que nos repiten constantemente, que as nosas rías producen menos. Aí é onde teñen vostedes que poñer o foco. Non sabemos se é polo cambio climático, polo tema da contaminación. Investiguen vostedes que teñen o CIMA, que tivo, por certo, que vir o Estado a facer as dúas depuradoras ante a inoperancia da Xunta de Galicia. 26 millóns de euros para Depollo Sansenso e 7 millóns de euros para da Illa da Arousa. Despois de 25 anos de moitísimas multas e mentiras ante a Xunta de Galicia, tivo que vir o Estado a poñer 26 millóns exactamente para Depollo Sansenso e 7 millóns para a Illa da Arousa. Enfoquen vostedes a problemática do mar. Este deu o seu tempo. Moitas grazas. Pecha turno de intervencións, dona María Ramallo. Solo dúas cousas. Os mandamentos se resumen en dous. Baixar o IVA reducido para o peixe, Partido Socialista non, Partido Popular e BNG, sí. Apoiar o bono peixe de cara ao sector, Partido Socialista non, Partido Popular e BNG, sí. Nada máis e moitas grazas. Bueno, moitas grazas. Procedemos entón á votación deste punto número 8, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa a solicitude ao Goberno de España para a rebaixa do imposto do valor engadido do peixe e dos produtos do mar. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada por unha maioría de 17 votos. Punto número 9 da orde do día, unha moción do Grupo Provincial do PSOE para exixir da Diputación que inste a Xunta de Galicia a creación dun centro de acollemento para a atención a mulleres vítimas de violencia de xénero con problemas de adicción. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias, voceira do Grupo Socialista. Moitas grazas, presidente. Si me pongo tempo, yo agradezo. Xa ganaches un par de segundos se seguirás falando. Podes seguir falando despois. No, que non me fío. Se me pongo os 5 minutos... Fíjate, sempre ganades tempo. Moitas grazas, presidente. Moi bo día outra vez a todas e a todos. Presentamos esta moción ante a enorme preocupación que nos causa o fracaso da construción do Centro de Atención a Mulleres Vítimas de Violencia de Xénero con problemas de adicción que a Xunta de Galicia quiso instalar en O Porriño. O Goberno de España, seguindo co seu compromiso na loita pola igualdade contra as violencias machistas, puso en marcha o Plan España te protege contra a violencia machista, no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea. Dentro deste plan, a Xunta de Galicia foi beneficiaria, de, entre outras,
dunha subvención de case 1 millón de euros que ia ser destinada á creación dun centro, como decía, de atención a vítimas de violencia de xénero con problemas de adicción. E chegados a este punto, a Xunta do señor Rueda decidiu empregar os fondos transferidos polo Goberno do Estado para asinar un convenio discrecional co Concello do Porriño, é dicir, renunciando a Xunta a executar directamente o centro e optando, como digo, por transferir estes cartos sen concorrencia competitiva a un goberno municipal en mans do Partido Popular. Convenio que foi presentado a bombo e platillo o pasado 16 de setembro polo presidente da Xunta, o señor Rueda. A única justificación que deu a Xunta para asinar un convenio a dedo co Porriño para este fin foi a súa situación xeográfica. Esta é toda a argumentación xurídica para justificar a excepcionalidade que a Lei de Subvencións establece para as achegas directas e sen concorrencia competitiva. Sen embargo, o Concello do Porriño, como xa tamén anticipara o Grupo Socialista nesta localidade, foi incapaz de completar a operación inmobiliaria porque o inmoble que ia ser o que albergara este centro tiña varios propietarios e só se acordara a compra coa Sareb. Como todo o que acontece co Partido Popular, moita presentación e ningunha xestión. E con data 12 de decembro, o alcalde do Porriño, señor Alejandro Lorenzo, asinaba un decreto para proceder á devolución da subvención concedida á vista da súa incapacidade para executala, o que fai que a Xunta de Galicia teña que devolver unha vez máis unha subvención otorgada polo Goberno de España. O resultado, como digo, foi que se acabaron devolvendo os cartos. E resulta moi frustrante atoparnos con fracasos como este que a Xunta vén de protagonizar ao fiar este proxecto estratégico a unha operación inmobiliaria complicada nun concello concreto, elixido sen concorrencia competitiva, con nula transparencia e evidente ineficacia nas xestións dos fondos públicos tan sensibles como que están dedicados a protexer as mulleres vítimas de violencia de xénero. A sinatura de convenios directos por parte da Xunta de Galicia con concellos gobernados polo Partido Popular non é unha novidade, nin nesta nin nas anteriores legislaturas autonómicas. Vémolo con moita frecuencia en todos os ámbitos de goberno, pero estender esta fórmula clientelista tamén os fondos dedicados á atención ás vítimas de violencia machista supera todos os límites éticos inimaginables. Calcúlase que ata un 20% das mulleres vítimas de violencia de xénero teñen algunha adicción e a porcentaxe increméntase entre aquelas mulleres que, ademais, son vítimas de trata e ou explotación sexual. Nestes casos, o grado de violencia alcanza niveles extremos, polo que un centro específico para elas é unha necesidade acuciante e irrenunciable. Pero o máis preocupante é que, a pesar dos anuncios tanto do alcalde do Porriño como da Xunta de Galicia sobre levar a cabo este proxecto, case 6 meses despois, seguimos sin noticias nin avances. Por todo isto, dende o Grupo Provincial do Partido Socialista, queremos instar a Xunta de Galicia a que de xeito inmediato poña en marcha os trámites necesarios para a creación deste centro e, por outra banda, se a incapacidade do Goberno local do Porriño imposibilita a creación deste centro no mencionado concello, queremos instar a Xunta de Galicia a buscar de xeito urxente outro concello na provincia de Pontevedra onde poder construílo. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra por parte do Grupo Provincial do Partido Popular, Cubela. Jorge Cubela. Perdón, pensei que ia intervir o BNG. Eu o que imos a deixar claro, porque a postura de partido e de goberno no Porriño e na Xunta, e que vai haber centro de acollemento para atención a mulleres vítimas de violencia de xénero, sí ou sí. Haxa axuda ou non do Goberno Central para emitir os fondos MMR cun cronograma claro. Miren, nós compartimos o sentir de todo o mundo da necesidade de crear este centro de acollemento.
pero a exposición de motivos da súa moción debería ser máis rigorosa no tratamento aos alcaldes e, sobre todo, neste sentido. Deberíamos saber ou deberían saber que os fondos MMR para a construción destes centros non tiñan ningún cronograma. De feito, non só tiveron diversas prórrogas, senón que cando ia rematar o prazo da última, o 31 de decembro, resulta que o día 23 do mesmo mes, en vésperas de Noiteboa, concederon outra sen aviso previo. Seguramente, posiblemente, non o sei, pero imaginamos que era porque outras comunidades autónomas que non Galicia non estaban preparadas para executar os fondos MMR. Polo tanto, o problema de fondo non está na incapacidade atribuída, como queren plantexar vostedes, dun goberno municipal, senón na falta de previsión e planificación por parte do goberno central en materia de fondos europeos e, en concreto, cos fondos MMR. Non sabemos con que criterios actuaron, máis que cunha absoluta descoordinación, falta de diálogo e previsión. Xa lles dicimos, como empezábamos na nosa réplica, no noso turno de intervención, que, con ou sen axuda do Goberno Central, consideramos que é preciso a creación deste centro e a Xunta de Galicia, en colaboración co Concello de Porriño, vai a utilizar todos os recursos necesarios para poñer en marcha este centro en Porriño, haxa ou non fondos MMR. E esa é a cuestión que se debería estar debatindo, a utilización por parte do Goberno do Estado dos fondos MMR. E isto sale no Boletín Oficial do Estado, que non o digo eu. Mais nada, que quede claro que nós, como partido de goberno en Porriño e dende a Xunta de Galicia, se vai a facer todo o esforzo para a construción deste centro. E, polo tanto, que quede perfectamente claro que o problema non o creou nin o Concello de Porriño nin a Xunta de Galicia. Mais nada, presidente. Moi ben, moitas grazas. Ten de novo a palabra dona Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Certamente nos sorprende esta intervención do señor Cubela, porque, claro, intentar agora, claro, que fan sempre, botarlle a culpa ao Goberno do Estado de que a Xunta de Galicia e de que o Concello do Porriño foran incapaces de xestionar uns fondos para construir este centro, certamente bastante curioso, e vou deixar en curioso porque a mí é un tema que me parece tremendamente serio, como para non estar facendo nin chascarrillos, nin botar aquí as culpas a uns e aos outros, e moito menos de que haxa ningún tipo de risas. Se vostedes están tan concienciados en que hai que facer este centro, entendo que van a votar a favor, non? Do que estamos pedindo aquí. Que o único que estamos pedindo aquí, na nosa exposición de motivos, que é a que eu fixen na miña primeira intervención, é de instar a Xunta de Galicia a que poña en marcha este centro. Eso é o que se pide na nosa moción. Entón, entendemos que van a apoiar esta moción. Que o poñan en funcionamento na provincia de Pontevedra. Eso é o que estamos pedindo. E estamos pedindo que se no Concello do Porriño non se pode poñer en marcha porque hai unha clara, pois non sabemos moi ben por qué, porque aparte hai tamén unha serie de ocultación de acceso ao expediente por parte do Goberno do Porriño para acceso ao expediente, como xa ten solicitada a oposición nese Concello, que non se lle dá acceso ao expediente, non sabemos tampouco moi ben por qué. Entendo que van a apoiar esta moción do Partido Socialista. Miren, os fondos europeos, os que vostedes están falando, os fondos que viñeron de parte do Goberno de España, vostedes xa os tuveron, xa foron transferidos á Xunta de Galicia e vostedes tuveron que devolvelos. Se vostede está dicindo aquí que teñen claro que van a facer este centro inda que non cheguen novamente recursos do Goberno de España, a pesar de telos devolto pola súa incapacidade para xestionalos, por que 6 meses despois seguimos sin ter noticias de que se vai a construir este centro para mulleres vítimas de violencia de xénero? Porque eu preguntei á Xunta de Galicia que sabía, que había de novo para a construción deste centro. E sabes o que me responderon? Que non había ningunha novidade. Vostede ven aquí a decir que se vai a facer,
que ten a convicción de que se vai a facer. Eu preguntaría a Xunta de Galicia, como concelleira de Igualdade do Concello de Vigo, e a súa resposta foi: non temos noticias. Non sabemos nada. Esa foi a resposta que me deu a mí a Xunta de Galicia, que non tiñan noticias de que se fuera a construir este centro. Entonces, nós, o que vimos aquí, cunha moción totalmente constructiva, é de que instemos a Xunta de Galicia para que de xeito inmediato e urxente, pasados 6 meses da devolución destes fondos, e ante a súa incapacidade, que se poñan a traballar para construir este centro na nosa provincia, nada máis. Porque non pulsaches. Por eso, Cubela tamén quedou esperando a ver se falaba alguén de vos. Sí. Vale, ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista Galego María Manuela Rodríguez Pumar. Ben, pois, bo día, grazas. A ver, a nosa intervención é para, bueno, independientemente do apoio á moción, si queremos facer algunha puntualización ao respecto, e entendemos que é a responsabilidade da Xunta e non dos concellos a execución e a xestión deste tipo de infraestructuras e os servicios aos que van dirixidos, e que debe facelo de xeito con xestión directa, non desistir das competencias nin das responsabilidades, como fixo, por exemplo, coa xestión dos centros de crise. Tamén queremos facer constar que nos parece, desgraciadamente, que é un exemplo máis tamén dese estilo do Partido Popular, do Goberno da Xunta do Partido Popular, de otorgar aos seus determinados proxectos ou investimentos, como fixo neste caso, que mesmo anunciaron en campaña electoral, o cal, digamos que tamén de xeito electoralista, para xudicarlle ao Concello do Porriño, que igual, pois, a xulgar polos resultados non foi a escolla máis acertada. En todo caso, sí que entendemos que debe manterse o proxecto, debe facerse, como dice, bueno, a mesma moción, se ten que ser no Concello do Porriño que sexa, ese non noutro, pero en todo caso, pois, quen debería pilotar e quen debería levar adiante toda a xestión, incluída aquela da aposta de buscar o espazo, pois debería ser da Administración a que lle corresponde a competencia, e, dende logo, bueno, pois eso, que no sucesivo, cando asa que facer unha xestión deste tipo, pois que se teña ben claro que cando se vai a firmar un contrato xa para adquisición ou para facer unha obra en determinado centro ou determinado edificio, pois que se teña claro cal é a titularidade, porque parece un pouco, non sei, como unha certa negligencia na xestión non ter eso claro e que por culpa diso se perda un investimento destas características, porque se ben é certo que a Xunta pode manifestar que o vai facer, pois ao mellor vai a ter que sacar os fondos de fondos propios cando podían vir desta fonte. Pois nada máis, pola parte do Grupo Provincial do BNG vamos a votar a prol da moción. Moitas grazas. Ten agora sí a palabra o voceiro Jorge Cubela. Sí, simplemente, miren, esta moción, que podo entender nunha gran parte da mesma, un principio de boa fe na solicitude da construción e instalación deste inmoble e deste servicio, conleva, no fondo, un ataque político e nada máis ao alcalde do Porriño. Vostedes pensan, porque hai que explicarlo, porque iso non o explican, que un concello pode permitirse perder un recurso como este, sobre todo de carácter social, porque ao final tamén concentra, pois, recursos públicos no propio territorio e en todas as sinerxias que se xeneran. Pensan incluso vostedes que todos poden permitirse perder convenios e que despois van ter a sorte de ser rescatados pola Diputación, como lle pasou ao Concello de Vigo con esos 6,2 millóns de euros que comentaba antes. A situación é que o Goberno do Estado en ningunha das maiorías deste tipo de procedementos manteñen un criterio claro, cronogramas de plazos, hai descoñecemento absoluto do que vai a pasar, e o que pasou é que o alcalde de Porriño, para non quebrantar as arcas municipais do seu concello, sin ningún tipo de información a Xunta e ao Porriño, tuvo que renunciar o 12 de decembro aos fondos. Que foi o que retrasou o tema? O propio incumprimento do adxudicatario do concurso que se presentou con 13 partes dun edificio
E cando van á notaría, resulta que eran 14. Vai o alcalde de Porriño a expoñer as arcas municipais do seu concello por culpa dun incumprimento dun terceiro. Que pasou despois? O 12 de decembro ten que renunciar ao procedimento e o 23 de decembro, na víspera de Noiteboa, en plena Nadal, o Estado emite a prórroga sin previo aviso, sin avisalo, sin advertido e sin dialogalo. Polo tanto, home, creemos que de verdade aí sí que hai mala fe na xestión dos fondos. Sí, que claro que sí, por suposto. É dicir, seguro que estarían avisadas as comunidades autónomas dun determinado signo político e as demais non se lles advertiu. Ou vostedes pensan que se un goberno municipal sabe que vai haber prórroga dun prazo para xustificar unha subvención ou un proxecto, non se vai acoller á mesma. Polo tanto, eu creo que a mención aos gobernos municipais, se tan municipalistas somos, se creemos na autonomía municipal, na capacidade de autoorganización e, sobre todo, no persoal técnico dos mesmos, deberíamos de ser máis respetuosos. E, por tanto, o único fin desta moción é atacar ao alcalde de Porriño e ao goberno municipal. E, polo tanto, xa lles digo, eu non sei a quen lle preguntou vostede, eu sei con quen falo, o que deixo de escoitar, e teñan o firme compromiso de que este centro se vai a facer. E, polo tanto, non imos entrar no seu xogo, que o que pretenden é ao que veñen, a intentar deixar a un alcalde do Partido Popular por falta da boa xestión do Goberno Central aos pés dos cabalos. Remate, señor. Xa rematei. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Mire, señor Cubela, realmente paréceme bastante lamentable a intervención que viu a facer hoxe aquí. Eu xa lle dixen desde o primeiro momento, dende a miña primeira intervención, que este era un tema moi serio e que nós íamos a tratar este tema como un tema moi serio e que nós o único que estamos pedindo aquí como grupo socialista é que se construya este centro por parte da Xunta de Galicia. Non veña vostede aquí a intentar darlle a volta e a intentar xustificar moi malamente que van vostedes a votar en contra de que a Xunta de Galicia construa un centro para a atención de mulleres vítimas de violencia de xénero na provincia de Pontevedra. Iso é o que está vostede intentando facer aquí. Vostede está intentando limpiar as súas desvergoñas votando en contra desta moción. Ni máis ni menos. Nós non vimos aquí a confrontar co goberno do Porriño. Porque se quixéramos confrontar co goberno do Porriño, que está aquí hoxe sentado o seu alcalde, estaría intervindo el. E me estaría dirixindo a el. E estaría falando del. E eu non estou falando do Concello do Porriño. Eu estou falando da Xunta de Galicia. E estou dicindo na nosa moción que a Xunta de Galicia construa este centro, que lle terá unha prórroga, despois de non sei que. A realidade é que lle terá unha prórroga, despois de non sei que. A realidade é que a Xunta de Galicia devolveu estes cartos. Vostedes viu aquí e dixo: este centro se vai a construir, a Xunta de Galicia vai a construir este centro. Nos alegrámonos. Entón non lle bote a culpa aos fondos do Estado que lle transferiron que tuveron que devolver. Non lle bote a culpa. Se vostede di que a Xunta de Galicia vai a construir, inda que non teña fondos de outras administracións, por que van vostedes a votar en contra? Rematou o seu tempo. Moitas grazas. Vamos a proceder á votación deste punto número 9, moción do Grupo Provincial do PSOE para exixir da Diputación que inste a Xunta de Galicia a creación dun centro de acollemento para atención a mulleres vítimas de violencia de xénero con problemas de adicción. Votos a favor? Abstencións? En contra? Procedemos outra vez á votación. A ver empate. Votos a favor? Abstencións? Voto en contra? Queda rexeitada polo voto de calidade do presidente. 10º punto, moción do Grupo Provincial do PSDG-PSOE para exixir da Xunta de Galicia da Diputación respecto democrático cos concellos, evitando as xuntanzas partidistas cos voceiros da oposición. Ten a palabra o deputado Paco Ferreira. Moi bons días a todos e a todas. Bos días, Presi. Como decía antes, Cubela, desde o máis respetuoso cariño. Mire, hoxe que traemos esta moción xa anteriormente viu como rogo e non se nos fixo caso. A verdade é que traer estas mocións a un plenario da Diputación é penoso
e ao mesmo tempo moi triste porque non debería facer falla traer isto aquí. Pero traemos a falta de respeto democrático que teñen as institucións da Diputación e da Xunta de Galicia cos concellos e, sobre todo, cos alcaldes que non son do Partido Popular en este país. E as xuntanzas, incluso partidistas, que se celebran ao longo do territorio, pois faltándolle o respeto a quen ten a representación gañada das urnas democráticamente. Mire, eu cando vostede chegou á Diputación, sinceramente me alegrei que viñera un alcalde a presidir a Diputación de Pontevedra, porque entendía que iba a coñecer a idiosincrasia de un concello, dende logo, moi polo miúdo, e me alegrei moito, e hasta teño que dicirlle que empezou vostede con boas formas, empezou vostede non parándose da carrocería, como dicía antes, e centrándose no motor. Pero a verdade, duroulle moi pouco, porque despois de facer o primeiro recorrido, sacar a foto, chocarlle a man, darlle un bico ás alcaldesas e demais, a partir de aí xa cambiou. E empezou a adoptar unhas manobras que non son nada democráticas desde esta institución, señor presidente. Mire, o que non pode ser, enténdame ben, e de verdade que yo digo desde o cariño, porque aquí hai moitos alcaldes. Non podemos entrar en este xogo político de ter que ver como chegan responsables políticos, cargos institucionales ao noso territorio e verdadeiramente cos alcaldes non sepamos nada desto. A verdade é que é lamentable, tan lamentable como que estou falando e que non me está facendo caso nadie, a pesar de que hai moitos alcaldes e alcaldesas. A verdade, miro para vos, non, para usted non, o de Pontevedra de momento non é alcalde, non sei por aludido, que non lle queda moito. Espere, xustamente, dirixo-me a Cubela, a María, vostede ainda ten moito que roer para chegar a ser alcalde de Pontevedra e créame que non o vai a ser, non o vai a ser. E, sobre todo, despois de anunciar que o alcalde de Pontevedra repite como candidato. Non o vai a ser. Bueno, é triste, non temos que entrar en estas liortas, a verdade é que é penoso ter que un alcalde vaya por a rúa e se encontre aos diputados, se encontre a presidentes, se encontre a cargos e que non sepan moi ben que están facendo do concello, porque ao final os alcaldes somos o que os cidadáns quixeron que sexamos e que sexamos os representantes do concello, alo menos institucionalmente, e non andar con estas historias. Mire, eu teño que dicirlle do Concello de Gondomar, e iso está aclarado, porque, ademais, eu aceitei as disculpas do meu amigo Javier, que mas deu, e, polo tanto, ese tema está zanxado, pero sí que é certo que viu a unhas dependencias municipais a facer unha visita institucional e eu non o sabía. El tampouco sabía que era un edificio institucional. Pero, sin embargo, tamén o fixeron en Tomiño. Foron un campo de fútbol municipal sin alcaldesa, ou incluso onte estaba toda a cúpula do PP en Tomiño e a alcaldesa non sabía nada. O fixeron en Rodeiro, e fixeron en Vilagarcía, e fixeron en todos os sitios. Fixeron outro día en Meis, de estar toda a cúpula do PP, etc., non avisar a alcaldesa. A verdade, isto é o que me trasladan. Eu o que quero decir con isto? Mire, o que quero decir con isto é que deixémonos destas cousas, presidente. A ver, vou a parar para que falen ustedes e despois sigo eu. Bueno, eu cando lle pregunto aos deputados dícenme non pode ser, porque miro que o presidente é moi riguroso con ese e bótanos a bronca. Entonces, unha de dúas, presidente, non lle fan caso ou é mentira. Vale, elixa usted o que queira, pode elixir morte ou susto, o que queira. Vale, pero o que lle digo é, dirixímonos á presidencia da Xunta para que isto non volva a ocurrir. Recordámoslle ao presidente da Xunta e ao presidente da Diputación para que isto non poida pasar. E desde aquí, o que lle decimos é que asuman a responsabilidade de cando vayan aos concellos avisen os alcaldes, que seguro que van a ser ben recibidos. Polo menos do meu concello estou convencido, e así é, e é unha moi boa relación. E en calquera outro sitio. Sumemos todos e traballemos a prol da veciñanza. E despois cada quen
que se sumo, que teña que sumarse e que decida o cidadán das urnas. Gracias. Moi ben, ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Outro día ve unha conselleira aquí a anunciar que iba a resolver un problema en terreos municipais e dos do PP local sempre dixo que tiña que resolver o Concello, o sea, bueno, resolver a Consellería. Curiosamente, quen estaba ali, estaba o señor Domínguez, estaban varios concelleiros do PP, o Concello, o alcalde non sabía nada. O señor Domínguez vai a obras que fixo o proxecto Concello como financia a Diputación e vai a presentar a iluminación de Lérez, a coberta do vía do tren en 12 de novembro, etc., con concelleiros do PP e o Concello non sabe nada. E, sin embargo, aquí o pasan e lle resulta moi desagradable e montan bronca cando o Concello anuncia ou fai algo que está financiado pola Diputación e non o fai. Mire, normalmente non nos queixamos por estas cousas. Quero contar unha anécdota que sucedeu neste pleno, ano 2006, creo. Pois resulta que se ocorreu a un representante do Ministerio de Cultura, a máis da Consellería de Cultura, vir ao museo, a visitar as obras do museo, sin avisar esta casa. En esta casa dixen que eu non o faría e non me parecía ben, aínda que había unha persoa implicada da miña forza política. E normalmente non dá ningún resultado. É máis ben crear problemas por crealos, montar lío por montalo, darlle algún tipo de gusto aos hooligans, aos teus hooligans, que parece que de cada forza política, neste caso da súa, do PP, é francamente feo. Bueno, alá ustedes. Creo que son prácticas que deberían ir desterrándose, que non teñen ningún sentido e que fagan. Quero dicir, se usted vai, os diputados van como presidente provincial, vai alá a facer unha reunión cos seus, faga, non hai ningún problema, pero sepárema de ir a ocupar unha instalación municipal ou de facelo, ou caso, por exemplo, da conselleira e demais. Cousa que, por outro lado, eu creo que é unha cuestión de estilo persoal, porque hai outras conselleiras, por exemplo, hoxe mesmo está a conselleira aquí para visitar unha obra e sempre o comunica, a veces podes ir, a veces non se pode ir, é a obra da Xunta, polo tanto, podía vir perfectamente sin avisar ao Concello. Sin embargo, faino, perde algo, que eu sepa non, en todo caso gana. Pero, bueno, esa é cuestión de cada quen, e me parece que hai xente, hai responsables públicos, institucionais, que fallalle bastante ese saber estar e saber que está representando en cada momento. Non está representando ao PP, está representando a Diputación, está representando o Concello, está representando a Xunta. Hai que separar de o que en cada caso significa respetar. Aquí parece que se perdeu un pouquiño, o PP foi perdendo un pouquiño aquela escola de Fraga que puxeran no seu momento que as alcaldes e alcaldesas dentro do seu concello eran sagrados. E había que respetalos por riba de todo. Sí, era unha lideira do señor Fraga. Tiñamos outras bastante malas, pero esta, en este caso, creo que creou a escola no PP, que creo que se está, polo menos parte do PP, o está perdendo. Non creo que ganen nada con eso, pero bueno, alá ustedes, obviamente. Creo que, en fin, non é a primeira vez, nin a segunda, nin a terceira que falamos isto, creo que era ben que o tomaran en serio, porque xa digo, normalmente non se gana nada. Eu teño grabado un detalle fantástico dun señor que foi aquí diputado provincial, que era o alcalde de Cotobade, o alcalde de Cotobade, que colleu, que morreu, xa morreu ese alcalde, que lleveu o conselleiro a repartir uns cheques sin el, sabes? Había repartir, o reuniu a xente, despois foi el por atrás a dicir, veu o conselleiro a darche o cheque? Sí, xa o mandei eu, fixo moi ben, arrasou as eleccións. Non se gana nada, pero bueno, alá ustedes. Ten a palabra deputada María Pilar Ramallo. Moitas gracias, presidente.
a verdade é que voume quedar coa parte final. Normalmente non se gana nada, ten toda a razón. Normalmente non se gana nada. Iba vostede contando, señor Mosquera, anécdotas e a mí me iban sucedendo outras, porque a verdade é que teño que confesarlles que cando me deron o texto da moción para preparar este debate, eu prefiro ser alegre e posicionar o meu grupo, a verdade é que non sabía por onde empezar. Dos 3 puntos de acordo, aparte é que, señor Ferreira, é que vostede deixou unhas 3 perlas clavadas. Encantado de que o señor Luís López sexa presidente da Diputación porque foi alcalde, debe ser que como os anteriores non o foron, peor. Que o señor Rafa Domínguez, como ten posibilidades de ser alcalde, inda que como se vai a presentar o señor Lores, o seu candidato do PSOE o deixa fatal. O sea, é que unha despois de outra. Dito isto, vamos ao fondo da cuestión. Cando me remanguei, esa foi unha literalidade do texto que desde o meu punto de vista, en fin, bueno, inician vostede o texto dicindo España é unha democracia plena que garante os máis altos estándares de calidade, que sistemáticamente atopas entre os 24 países máis democráticos do mundo. Perfecto, estamos de acordo, non? Estamos de acordo. España é unha gran democracia, foi tallada con moitísimo mérito de varias xeracións que lles tocou facer desde a tolerancia, o respeto, a concordia. Estamos de acordo, ben. Seguimos. A retórica, dicen na súa moción, a retórica hiperbólica do Partido Popular cuestionando esta realidade non atopa confirmación en ningún estudio serio. Estudio serio non. O que cuestionamos desde o Partido Popular son comportamentos desde determinados poderes do Estado. Non me quería alongar aquí, vou a tratar de ver se non nomeo a ninguén, donde pola forma de actuar non se tiñan dado nunca. Vou a deixar rienda suelta a vosa imaginación para non ser repetitiva. Eu creo que non quero nomear nin o fiscal xeral do Estado, nin o secretario de organización actual, nin o anterior, nin o guardaespaldas que tiña, nin as cuñadas, nin as sobriñas, nin nada. Sigo co texto. O respeto polo noso país en todos os foros internacionais ven tamén a notificar esta posición de privilexio. E, en efecto, a cidadanía española goza de plena liberdade e tamén dos faltaría máis, dos dereitos e deberes que digna a Constitución do ano 78. De acordo, pero ahora ven o bo, ahora ven a reprimenda, reñirnos, querer correxirnos, poñerse por riba para facernos a menos. Para facernos a menos, porque coartarnos, en definitiva, a nosa forma de facer política. E din, sen embargo, iso non impide que teñamos xestos retrógrados. Din vostede, aquí hai 6 alcaldes, falta a 7ª, pero xestos retrógrados que, de feito, dicen en Galicia, nesta provincia, están indo a máis. Nin somos antidemocráticos, nin somos retrógrados. Mírenos a cara, señor Ferreira, non somos retrógrados, non. E centran o tiro dicindo que neste mandato tal, e nos proíben xa coa Xunta. É dicir, que non se lle ocurra a ningún concelleiro ou concelleira do Partido Popular na oposición, portavoz ou portavoza, de acudir a preocuparse por ningún tema, a ningún organismo, nin institución, nin delegación, nin xefatura de servicios, nin empresa pública. Que non se nos ocurra. Queda terminantemente prohibido falar con calquer conselleiro ou conselleira da Xunta de Galicia e, por suposto, non exercer nunca a túa labor se non avisas o teu alcalde ou alcaldesa. E aí xa vai o arreón final, que non se deixa de entrever, sinceramente, un ataque de celos. Un ataque de celos. Mire, o de os celos, Shakespeare o borda, o telo, o borda. Eu yo recomendo. Pero lle digo máis, mire, o de os celos non é o que se ve, senón é o que pensan que pode ser. Cando un ten tantos celos non é do que ve, senón do que se imagina. Non imaginedes cousas que non son. Cada un ten que exercitar a súa labor. E me engancho ao final do señor Mosquera. Total, non sei ben o resultado. Pero lle digo que somos perfectamente institucionais. Os xefes ou xefas da oposición teñen que facer a súa labor, porque senón, lle digo máis, e digo 2 exemplos clariños para que non me chamen a atención e remato. Por poñer un exemplo, Pontevedra. Cando ven a voceira nacionalista a facer unha visita institucional ao Concello de Pontevedra, avisan vostedes os portavoces da oposición?
Non. Pero utiliza o escenario institucional e dá rodas de prensa na sala de prensas do Concello de Pontevedra. Por exemplo, no Concello de Vigo, chaman vostedes os portavoces da oposición cando, por exemplo, o delegado da Zona Franca está permanentemente en todos os actos e hai que chamar a algún voceiro ou voceira da oposición? Non. Nós, eso non o vamos a facer. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ten de novo o turno de palabra Paco Ferreira. Gracias, alcaldesa. A verdad, mira que teño que dicilo que eu te aprecio un montón e che quero un mogollón. Pero hoxe tiñes un papel complicado. A verdade, eu por un momento quero pensar que lle puxeron unha moción que non é a nosa, porque ou ten unha capacidade de traducción, porque estaba leendo cousas que a moción nosa non pon. A verdade, deberon porlle outra. Pero mire, ademais, sinceramente, confunde algunha cousa. Mire, eu alégrome moito que Lores se volva a presentar porque sei que vai a ser un teniente alcalde cojonudo. Primer tema. Segundo tema. Me encanta que sea o presidente da Diputación un alcalde, pero non do PP, a poder que sea zurdo. Tamén, pero non quero decir eso, vale? E tamén me alegro que sea... A ver, me alegro moito que sea presidente Luís López, porque despois do esforzo de ter que dimitir 16 para que este aí, tamén iso ten que ter a súa recompensa, non? Desde logo tamén é importante. Mire, despois, quedoulle atrás cando mencionou os escándalos todos do PSOE, quedoulle a Gürtel e todos estos, tamén debía metelos dentro desa saqueta e debíamos pornos colorados, tanto ustedes como nós. Eso vaya por diante. Por certo, eu cando estou falando con vostedes, inda que son alcaldes, é certo que aí son deputados, polo tanto, tampouco é que este meténdome con vostedes por o que están facendo os seus concellos, sino por o que representan aquí en esta institución. Mire, en resumo, as cousas, a verdade, isto non deixan de ser estrategias políticas e liortas, que moitas veces nos vivimos en un mundo paralelo e a sociedade non nos entende. Do que se trata, eu creo, a mellor é que eu, debido á miña profesión e tal, son un pouco, a pirámide jerárquica teño máis ou menos no meu ADN. Entón, aquilo de onde hai patrón non manda mariñeiro. O normal é que cando veña un diputado ao territorio ou calquera outra persoa que represente unha institución, o alcalde sea o primeiro en recibilo e que o trate da mellor maneira posible e que lle poña a alfombra vermella. A vermella. A vermella. Porque ao final o alcalde non deixa de ser a representación do municipio e eu cando ven alguén, inda que non o crea, sempre lle tiro flores e sempre digo que é unha persoa encantadora, un bo gestor e non pasa nada, pero hai que ser respetuosos porque a xente non nos vota para que andemos con estas trapalladas, a xente nos vota para que resolvamos os problemas que teñen os veciños. E cando verdadeiramente nós estamos para outra cousa non somos útiles, non podemos ter tantos cargos públicos para estar peleándonos por unha foto e a ver quen sale diante, detrás, etc., senón para solucionar os problemas dos veciños. Poñámonos de acordo, abracémonos máis e critiquémonos menos. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra María Ramallo. Queda entre o señor Ferreira e máis eu. A ver, é que... Non, por Dios, non, digo que xa non me refiro ao BNG, vou me referir ao Grupo Socialista, que é o que presenta a moción. Vostede dixo que dixo nun primer carrerón inicial no debate, dixo que dixo. Ahora quere, bueno, igual lle reñiron e quere puntualizar. Pero, home, tampouco diga que cada cargo que vai do Partido Popular ao seu concello lle pon a alfombra vermella, parece que lle fai un pouco a pelota, jolín, sin ver un pouco todo o que nos di. Eu non me vou atribuir, penso que cando di algunha cousa boa de min non é por facerme a pelota, sino será porque a pensa, ou me está dicindo unha mentira para tratar de quedar ben. Non, queda ben? Non, tampouco, señor Ferreira. Hai que ser serio, cada un desde a situación que nos toca conquerir. Pero, home,
a moción a preparei eu, os puntos son os que son, se os podo ler en alto, non me equivoco, que non se fale con ningún conselleiro ou conselleira, ningún portavoz ou portavoza da oposición, para nada, se non se fala co alcalde. Non é así. A labor, mire, estuve 12 anos na oposición, e sei perfectamente cal é a labor de estar na oposición. E algo se pode facer, efectivamente. Non están vetados os cargos institucionais para falar con alguén que está na oposición. Faltaría máis. Cando te invita un clube deportivo a unha actividade e acudes, te están invitando como diputación, por suposto. Non tes obriga, vas de invitado, non tens obriga de avisar a nadie. Outra cousa é outro tipo de visitas que se están facendo rigurosamente. Eu lle falo das miñas, eu visito varios concellos da miña contorna e nunca tuve ningún problema con ningún alcalde. Tristemente non son das miñas formacións, estou rodeada, pero a verdade é que é así. Nunca tuve ningún problema, aviso todo o mundo ven, nos poñemos de acordo coas horas, se fan as visitas. Nunca, se fai con toda delicadeza, e non pasa nada, señor Ferreira, non pasa nada. Vostedes presentan unha moción prohibindo facer labores aos portavoces e portavozas da oposición, sin ver un pouco o que fan. Hai reciprocidade cando vostedes van a visitar obras que fan cos propios cartos da Diputación e non avisan a nadie da Diputación? A nadie. Reiteradamente. Nunca. A nada. O deixo no aire. E para facelo ver, exemplos hai. Non me faga entrar en detalles. É normal que veñan ministros ou ministras a Galicia e non avisen o presidente da Xunta? É normal. A vostede non lle pode parecer eso normal. E se o fan, teñen xustificación? Pois a xustificación vale para todos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Non sei se rematan aquí os turnos. Sí, último turno de palabra. Non contaba con estes 2 minutos. Non vou a ser... Eu non digo nada. Eu non teño nada que decir con cada alcaldesa de Marín, ni moito menos. E hai casos que vamos a mirar obras, evidentemente, pero que vamos a mirar protestas dos veciños, un tubo, un non sei que, aquí a miña entrada, e estamos do día a día. Iso non é o que falamos, alcaldesa, estamos falando de que moitas veces, se hai unha visita institucional programada, que se avise. Eu ese problema, por sorte, non o teño. A min, o deputado que nos mandan a Gondomar, de momento, me chama, concretamos e falamos e hasta vamos do mismo coche, non pasa nada. Eu ese problema non o teño. Tuve non un día solo, quedou aclarado, Javier, punto. O tema resolto. Pero falo en nombre de todos, porque ao final aquí falo en nombre de todos. E parece ser que por aí adiante non pasa eso, non? Entón, eu simplemente o que digo é, oye, intentemos solventar estas pequeniñas cousas, presidente, do mellor posible, punto, e non pasa nada. E non lle demos máis voltas, porque é unha cousa moi sencilla. E se os ministros e os demais fan o mismo, eu son o primeiro en que se quera enmendar a moción, porque eu tampouco estou de acordo con eso. Eu creo que hai que ter certo respeto institucional e nada máis. Entonces, hai casos donde veñen as dependencias municipais que eso xa é un pouco máis delicado, non? Un campo de fútbol e esas cousas, hombre, é verdade que os alcaldes estamos aí aguantando todos os problemas do Concello e despois cando alguén ven ás instalacións non nos dicen nada, pois non queda moi ben. Eu creo que vostedes son conscientes deso e non fai falta que lle diga eu nada. Simplemente é a mellor ter que coller, resetear un pouco e nada máis. E eu non digo as cousas nunca, María, se non as penso. O que digo de ti non é pelotillada nin de nadie, é porque eu penso. E nada máis, moitas veces incluso hasta me trae problemas. Gracias. A ver, que lle pasou, señora Iglesias? Que lle pasou? Non, pero eu sí me lembrei de vostede na intervención do deputado Ferreira. Porque María Ramallo soltou 3 perlas de Paco Ferreiro.
pero eu non me imaginaría cal sería a reacción das mulleres do Grupo Socialista se as palabras que dixo o deputado Paco Ferreira as dixera algún dos homes da bancada do Partido Popular. Dixo que eu andaba a bicos ás alcaldesas. Se iso o dixera algún dos deputados varóns do Grupo Popular, xa tiñamos aquí un galiñeiro armado do Partido Socialista moi grande. Sí. Por iso que eu... Non é demagoxia, iso é unha realidade e os feitos. E logo, no tema da parte institucional, decir que aquí se avisan os alcaldes e as alcaldesas. Podrá haber algún erro. Eu recórdome cando foi a parte de Caldas de Reis, que despois tuvo que enmendar e pedir disculpas, pero aquí nesto somos eu primeiro, é dicir, son moi estricto, e logo o que comentaba a alcaldesa e deputada María Ramallo, que a veces que nesas visitas que se fan ás obras, pois non vai a ser xa mencionar que é a Diputación a que financia, non se lles ocurra. Home, polo menos tamén trasladar esas visitas que se fan a obras financiadas con fondos da Diputación, que menos. Víamos un exemplo esta semana, unha obra financiada íntegramente pola Diputación, Vía Verde, por poñer un exemplo, Vía Verde Redondela, que casualidade que nós non nos enteramos absolutamente de nada. E logo, hai unha cuestión que pode dar a engaños que moitas veces se me pasa a min. Aquí recibes invitacións de clubes, de asociacións. Eu se me invita a unha asociación ou un clube ou a calquera diputado, eu non sei a quen invita a asociación, nin se é, en moitos casos, unha instalación municipal. Eu que vos digo que absolutamente todas as obras ou actuacións que se fagan en suelo municipal, con fondos da Diputación, vamos, sempre avisamos. Que podrá haber un erro dun correo ou de calquera cousa, xa ten pasado, pero é que iso é algo que non vamos a renunciar por elo. Así que vamos a proceder á votación deste punto número 10, que é a moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Xunta de Galicia e da Deputación respeto democrático cos concellos, evitando as xuntanzas partidistas cos voceros da oposición. Votos a favor? Abstencións? Non. Votos en contra? A ver, votos a favor desta moción. Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada polos 13 votos do Partido Popular. Punto número 11, moción do Grupo Provincial do BNG pola dignificación do servizo do Grupo de Emerxencia Supramunicipal Valmiñor. Ten a palabra, por parte do Bloque Nacionalista, María Manuela Rodríguez Pumar. Bo día, de novo. Ben, como di, a moción é unha moción pola dignificación do servizo do Grupo de Emerxencia Supramunicipal, o GES do Valmiñor. Traémola aquí esta moción, igual que se presentou nos concellos do Valmiñor e que se vai levar a iniciativa, está presentada no Parlamento Galego, porque tal como figura no propio convenio asinado entre a FEGAM, as Deputacións Provinciais e a Xunta de Galicia, pois a Deputación ten competencias e, ademais, corresponde a asistencia, cooperación xurídica, económica e técnica aos concellos para garantir a adecuada prestación integral e adecuada dos servicios e participar tamén coa comunidade autónoma nesa coordinación, e que, ademais, eses órganos de goberno das provinciais exercerán as súas competencias en materia de protección civil e xestión de emerxencias, de acordo co previsto na lei, e para garantir a prestación do servicio e a xestión das emerxencias ali onde estean. Eso di o propio convenio que ten a ver cos GES.
E no caso traemos o do Valmiñor porque a precariedade na que vive o servizo e os efectivos que prestan ese servicio no Valmiñor, aparte de ter tamén con situacións que teñen que ver coa situación laboral, afecta tamén e en grande medida ao estado das dependencias nas que reside e tamén da localización desa sede. Por un lado, decíamos, a situación de absoluto abandono e deixamento da actual sede do GES nun edificio compartido con outros servicios do Concello de Nigrán, non só con o roupeiro municipal, tamén co servicio de vías e obras, e isto o que implica é que ten certas dificultades por exemplo, podían ter dificultades nas saídas de emerxencia. En todo caso, con unhas instalacións cheas de humedades, paredes descunchadas, barandas desprendidas, teitos con pingueiras, unha escaleira moi perigosa, sen espazo para adestramento. Bueno, hai un informe de unha empresa de prevención que ademais supoño que se presentou na mancomunidade, porque se fixo para iso, que está, creo, datada en novembro de 2024, mais esta situación é anterior, e nada se ten feito ao respecto. Pois hai situacións como que a caldeira de agua quente, ás veces, moitas, non funciona, que o mobiliario, por exemplo, as camas son donadas, non para nada aceitadas ao que deberían ser, atadas mesmo con bridas como radiadores, por exemplo, ou que non existen espazos separados para homes e mulleres, que hai vesteiros que non teñen privacidade, non hai separación de espazos suzos e espazos limpos, hai aseos e inodoros que están o aparello de inodoro atascado, sin poder utilizar porque está atascado e leva así polo menos desde novembro, cando xa o viu esta empresa, mas seguramente antes, que algo tan simple como poder ir ali e desatascalo para que funcione, ou cousas polo estilo. Pero, ademais, isto constata que é un espazo insalubre, incompatible con unhas condicións laborais mínimamente dignas e que até agora nin a Xunta, nin as deputacións, nin os gobernos sucesivos, nin as presidencias sucesivas da mancomunidade que van rotando anualmente, da mancomunidade teñan feito nada para arranxar en meses ou anos. Mais non só o estado das instalacións, como decía, está a carón ou máis ben detrás dun instituto de educación secundaria que concentra en determinadas horas innumerables vehículos e persoas e comparte espazo con roupeiro municipal, do Departamento de Vías e Obras, con accesos estreitos e tamén comuns, ademais, a unha planta de hormigóns. É máis que evidente que ese emprazamento pode dificultar enormemente as saídas de emerxencias. A situación descrita fai imprescindible a construción dunha nova sede ou ben o seu traslado a novas dependencias, unha nova localización que evite ademais ter os vehículos a intemperie, que fan que se estropeen, unha base deseñada funcionalmente para o seu cometido específica para o servizo que adote de maior seguridade e efectividade. Creemos que para isto debe implicarse todas as administracións competentes, a mancomunidade, por tanto os concellos, a Deputación e a Xunta, para prover dese espazo novo a este servizo e por eso traemos esta moción na que se pide que se inicien coa Xunta de Galiza e a Mancomunidade de Concellos do Valmiñor por parte da Deputación as xestións pertinentes para poder dotala desa nova localización e que, mentras tanto, que se adecúen as espacios que hai actualmente, que se faga o adecentamento mínimo para que poida estar, mínimamente digna, nada máis. Grazas. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra por parte do Grupo Socialista Carlos Prado, o deputado Carlos Gómez Prado. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas. É certo, somos conscientes da problemática que ven sufrindo o GES do Valmiñor dende fai moitísimos anos. Sabemos e somos conscientes tamén da problemática que ten, ou que hai dentro da Xunta de Galicia, que a xestión dos diferentes GES ao longo de todo o territorio galego. De feito, no día de hoxe hai unha noticia, a problemática que está tendo, por exemplo, o Concello da Lama, que se anunciou que no seu momento se iba a crear
o GES naquel concello para dar servicios a outros como Cerceo Cotobade, Fornelos, e que quedou nun papel. Somos conscientes de toda esta problemática e sabendo que concretamente no Valmiñor hai unhas dependencias que están limitadas, creo que nesta moción debería haber de maneira explícita de que ese arranxo o asumira directamente a Xunta de Galicia. No último convenio que se asinou o ano pasado entre Xunta Fegán e, neste caso, a Diputación de Pontevedra, neste caso, ademais, a Diputación de Pontevedra xa aporta un 40% do total deste último convenio, creemos que debe ser a Xunta quen asuma o arranxo literal dese espacio. Os concellos, que aportan neste caso ao redor algo máis do 7% polo asinamento deste último convenio, se non me equivoco, e isto é de memoria, creo que se está aportando para o GES por parte dos 3 concellos aproximadamente ao redor de 100.000 euros o ano. Por lo tanto, os concellos non podemos asumir ou seguir asumindo esas competencias que son impropias, moita carga xa temos e, polo tanto, creo que debería ser moito máis concreta solicitando a Xunta de Galicia a inversión no edificio do GES do Valmiñor e o Partido Socialista, neste caso, vaise abster. Ten a palabra por parte do Grupo Provincial do Partido Popular o deputado Jesús Vázquez Almuña. Presidente, señores diputados, moi bons días. En primer lugar, quería felicitar ao señor César de Mosquera por a boa apreciación que fixe sobre don Manuel Fraga, unha das virtudes que tuvo don Manuel Fraga. Creo que é bo que a nivel político tamén diferentes partidos podan falar ben de outros compañeros, aunque non pertenzcan ao mismo partido. Esta é unha moción para nós tamén importante, foi debatida na mancomunidade do Valmiñor e quero, en primer lugar, felicitar a todo o colectivo de traballadores do GES que levan moitos anos facendo un bo traballo. A verdade que a implicación que teñen en todo momento han solucionado moitísimos problemas de emerxencias, tanto en incendios como en riadas, en outros catástrofes importantes que o Valmiñor desgraciadamente sufriu nos últimos anos. Por tanto, o primeiro reconocimento ao traballo que fan todos eles. Estas persoas están implicadas e demais. Desde a mancomunidade se trata de dar solucións e, de feito, como decía antes, no último pleno, se levaron en presupostos xa unha partida para arranxar esta sede. Sobre o debate que se dice se o lugar é bo ou non é bo, a verdade que o lugar é un lugar céntrico dentro da comarca de Valmiñor, moi perto da entrada da autopista, por lo tanto, nunca hubo problemas que eu recorde en todos os incidentes que antes comentaba en canto a eso, pero eu son partidario de que, evidentemente, se pode estudiar e buscar unha alternativa mellor, pois encantado. Había outra parte da moción que aquí non se trae, creo que é así, que falaba tamén da estabilidade laboral dos traballadores. Bueno, eu creo que tamén é bo decir que non se levou a cabo hasta ahora a estabilización, se iniciou o proceso, pero non se pudo levar a cabo porque hubo unha denuncia por parte dun traballador que estaba en contra das bases e xustamente a semana pasada o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia dello a razón a ese traballador e, por tanto, hai que revisar as bases e volverlas a publicar e, lóxicamente, a intención de todos os que formamos parte da mancomunidade é, canto antes, facer esa estabilización. Para nós, como digo, en este caso nos vamos a abster porque foi a decisión que tomamos, además, o Partido Socialista e o Partido Popular en esa mancomunidade, pensando que realmente gran parte destas cousas están solucionadas e o camiño para buscar outras solucións a maiores é a que estamos facendo, eu creo que na mancomunidade, que en xeral, non hai un debate partidista, sino hai acordos a maior parte das veces unánimes para tratar de mellorar, en este caso, un dos servicios que desde a mancomunidade estamos dando á poboación. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra de novo María Manuela Rodríguez Pumar do Bloque Nacionalista.
empezar por decir que vou agradecer a abstención, porque eso significa que a moción se vai a aprobar. Entón, benvida esa abstención, aínda que sexa. En todo caso, espero que detrás da abstención haxa unha acción positiva na liña do que a moción propón. En todo caso, facer algunha puntualización e que ás veces o descoñecemento de datos que teñen a ver coa mancomunidade, neste caso co servicio do GES, por parte de algunhas persoas que mesmo foron alcaldes de algún concello do Almiñor e que seguramente lle tocou a presidencia, pois tamén indica que a mancomunidade non ten todo o apoio das distintas presidencias que se van sucedendo e, por tanto, tampouco se desenvolve toda a potencialidade que podría ter unha mancomunidade en canto a prestación de servicios de xeito mancomunado que seguramente serían máis económicos, máis eficaces e, dende logo, pois moito máis beneficiosos para a poboación de o Valmiñor, que ten, como saben, 45.000 habitantes máis que en épocas de verán pois se ve triplicada. Dicir, a respecto dese descoñecemento de determinados datos, é que a mancomunidade aportou no ano 2024 o 44,54% do custe total do GES. A Xunta o 30,94% e a Deputación o 24,51%. Que pasa? Que o que di o convenio non é para nada a realidade. O convenio di que a Xunta debería aportar o 40% á Deputación, o 52,5% á Xunta e o 7,5% aos concellos, neste caso a mancomunidade. Pero claro, a realidade supera sempre a ficción do papel, porque o papel o aguanta todo, pero a realidade non. E o que vai ocurrir no ano 2025, según o orzamento aprobado outro día, é que a mancomunidade vai a ter que aportar o 48,4%, a Xunta o 29,24%, porque as cantidades non se modifican, e a Deputación o 22,28%, porque van a aportar, e ademais van a aportar esa mesma cantidade no 2025, 26 e 27, porque é un período de 3 anos, e, por tanto, a porcentaxe que vai estar aportando a mancomunidade e, por tanto, os concellos, que se citaban antes, vai ser maior a medida que pasan os anos. E dicir que no orzamento aprobado, que foi un orzamento certamente moi conservador, estrictamente para o que xa ten a propia mancomunidade, só van para melloras na instalación 5.000 euros, que a todas luces e despois do que dixen de como está a situación desa instalación son, vamos, non chegan nin para empezar, co cal, evidentemente, debe facerse un cambio. Se pediu no seu día, creo que por parte da mancomunidade, prospección de canto costaría, por exemplo, en Porto do Molle, que para nós creemos que sería unha boa ubicación. Claro, falando uns alugueiros excesivos, pero é que o mellor non ten que pagar un alugueiro a mancomunidade, sino que ten que haber un convenio entre as distintas partes que teñen parte en Porto do Molle para que o mellor poida estar ali, que ademais creo que incluso para esta instalación industrial sería moi beneficioso. Sí, eu estou de acordo que evidentemente se pode facer as cousas mellor desde a mancomunidade. Chamaba a atención que no relato que fai na moción do BNG fale dos alcaldes do PP e do Partido Socialista. Decir que tamén un alcalde do BNG foi presidente da mancomunidade, polo tanto, somos todos responsables do que teñamos que facer. E cando fala de que todos debemos estar unidos para facer mellorar todo o que queremos, os servicios para o cidadán, hai que recordar que o BNG en ese pleno da mancomunidade da semana pasada non votou a favor dos presupostos dos orzamentos, que precisamente en unha cantidad que os técnicos entenden que é suficiente, pero tamén o dixemos que se non fora suficiente se incrementaría o suficiente. Os técnicos do Concello de Nigrán foi os que fixeron esa valoración e dixeron que este era o presuposto, que a maiores hai que incidir e incrementalo, pero é certo que o BNG non apoiou o orzamento deste ano. Moitas gracias. Sí. Pecha o turno María Manuela Rodríguez Pumar.
por rematar, dicir que o goberno do BNG durou 2 anos, do 2007 ao 2009, o PP non sei a de anos, ademais con vostede como alcalde, ten sido presidente da Mancomunidade e o PSOE desde 2015 para aquí, pois lle tocou a todos os concellos con alcaldes desa formación. A ver, creo que o saldo vai a ser que nos dá positivo a nós, non? Entón, é imposible que nos queiran facer partícipes do Estado cando estamos falando de fai non sei quantos anos. Ben, en todo caso, a abstención do partido do BNG para o orzamento se justificou naquel pleno, non o vou facer agora, e vostede sabe cal era a razón, e entre outras cousas, precisamente, porque era conservador e non resolvía os problemas que ten a propia Mancomunidade. E entón, pois, bueno, en resumidas contas, votamos en función do que a propio informe de intervención decía a respecto da posibilidade de sustentar o servicio, por exemplo, de emerxencias, que cada vez repercute máis nas arcas da propia Mancomunidade. De todas formas, despois de estar sin actualizar o orzamento que estaba prorrogado desde 2018 hasta agora, ben podían ter feito outra cousa con ese orzamento. E, dende logo, outra das cousas que criticamos foi que non puseran en común coa oposición ese orzamento previamente a leválo á aprobación, porque como ademais ni siquiera na Mancomunidade se convocou a Comisión Especial de Contas para poder velo con unha certa antelación, non pudemos facer ningún tipo de achega que pudera mellorar ese orzamento e obviamente con eses bimbios non pretenderían que avaláramos unhas contas que consideramos que non son as que a Mancomunidade necesita e que ademais denotan a falta de ambición dos sucesivos presidencias, tanto o PP como o PSOE, e neste momento dos que forman a Xunta de Goberno da Mancomunidade, que para nada queren que esa Mancomunidade funcione como funcionan outras, por exemplo, e por poñer o caso, teño aquí a compañeira do Morrazo, a propia Mancomunidade de Morrazo, que sí que ten un bo funcionamento. Moitas gracias. Procedemos á votación do punto número 11, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG pola dignificación do servizo do Grupo de Emerxencia Supramunicipal, o GES Valmiñor. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada por 4 votos. Asuntos fora da orde do día non hai, polo tanto, entramos na parte de información e control, donde se dá conta do informe de intervención sobre o período medio de pago a provedores correspondente ao mes de abril de 2025. O punto número 14, que se dá conta do informe definitivo de intervención sobre o control financeiro de ingresos xestionado polo oral. Punto número 15, que é dar conta das resolucións presidenciais. Punto número 16, na parte de comunicacións, por dar traslado aquí dunha remisión dun acordo adoptado polo Pleno Municipal do Concello de Lalín, unha moción do Grupo do Goberno solicitando ao Goberno de España a conexión por autovía Lalín-Agolada-Melide, e rematamos co turno de rogos e preguntas. Non sei se ten a palabra dona Ana Laura. Grazas, presidente. Aproveitar primeiro para saudar as veciñas e veciños que se nos acompañan aquí do Concello de Pazos de Borbén, que un día máis teñen que vir aquí a defender os seus dereitos, e por iso estas preguntas do Grupo Socialista van para eles. O primeiro é cando ten previsto que comecen as obras de mellora da EP 2702 en Pazos de Borbén, cando xa pasaron máis de 8 meses dende a asinatura do convenio co Concello. A segunda pregunta é cando teñen pensado este goberno provincial recibir as veciñas e veciños da plataforma pola mellora da EP 2702 que lle levan solicitado reiteradamente para que lle poñan para que lle informen sobre estas obras das que estamos falando. E a terceira pregunta é que plazos manexa a Deputación para a mellora do resto da EP 2702, dado que o convenio só abarca 1 kilómetro escaso dun total de 8 ante o perigro que representa o estado vergoñento desta estrada. Non sei se hai máis preguntas. Non é o habitual contestar ás preguntas que me formulan, sempre quedo para o seguinte pleno, pero neste caso
pois, o primeiro, agradecer a vosa presencia. É importante que escoitedes. Eu vou falar... Mirade, eu podo entender... A ver, se iso comporta así, perde razón todo. Mire, eu podo entender, e non pasa só en Pazos, senón pasa en todos os concellos da provincia, e aquí hai moitos alcaldes que desde o momento no que se asina un convenio, e aparece, por neste caso, o presidente e o alcalde, pense a xente que automáticamente van a aparecer ali as máquinas. Mire, nesto hai uns prazos. Escoite, a ver, por favor. A ver, sexa respetuoso. A ver. Bueno, pois logo, oye, aquí eu que pido é educación. Eu estou tendo educación con vos. Vale? É dicir, nunca contesto preguntas dun pleno, senón que as remito. E eu, inda por encima, que vos quero aclarar, eu só vos pido que escoites. É moito pedir. Vale. Pois vamos a escoitar. Vale. Aquí asinouse un convenio. E digo que isto pasa moi a miúdo, que eu estou asinando ahora convenios de plans extras. Cando cheguei aquí á Diputación, asinamos no último trimestre, ano 23 vos falo, un programa que era o PON 2030. Asegúrolles que hoxe ainda están empezando esas obras do PON 2030, case 2 anos despois, porque hai uns trámites administrativos. Eu entendo que a xente non os entenda nin os comprenda. No caso de Pazos de Borbén, aquí, e volvendo aos antecedentes, atopamos o que nos atopamos aquí na Diputación. Logo, remitimos un convenio ao Concello que estuvo ali 5 meses ou máis sin ir a pleno, que houve ali un retraso, eu non sei por qué. Logo veu aquí para a Diputación o expediente completo, e o alcalde, e máis eu, asinamos o convenio o 27 de novembro. Desde aquela non é... Eu podo entendelo, que, ollen, pois mira, xa veñen as máquinas o día seguinte. Non, hai uns trámites, e agora lles conto. O 16 do 12 de decembro houve un informe favorable de intervención. O 27 do 12, porque aquí hai expropiacións, houve a aprobación inicial do expediente de expropiación, que veu a este pleno. O 10 de febreiro foi anunciado a exposición pública, porque ten que ir a exposición pública no Boletín Oficial do Estado e tamén no da provincia. O 20 do 2 de febreiro publicouse na prensa, vírono vostedes. Son cousas obrigatorias, non podemos evitar isto. Houve reclamacións? Sí, ainda retrasa todo, moito máis. A aprobación definitiva do expediente de expropiación foi o 28 de marzo, fai 2 meses. Publicáronse as actas previas o 10 de abril no Boletín Oficial da Provincia e no Boletín Oficial do Estado. O levantamento das actas previas foron o 7 de maio. En que fase estamos ahora? Estamos na fase de recadación, de documentación dos propietarios das parcelas afectadas. E ainda o que queda, porque nesto quedan 3 meses de procedimento. E logo, ainda sabe o que ven? Ainda ven a contratación. E estes son pasos que hai que seguir en Pazos e en todos os concellos da provincia e de España. Podo entender, e volvo a decir que pensaran, eu non sei o que lles dixeron, pero eu xa dixen que isto cae uns pasos administrativos que temos que seguir. E é o que estamos. Que máis quixéramos nós? Que empezaran as obras canto antes. Se non, xa non propoñíamos a asignatura do convenio. E con isto, pois, contesto esta primeira pregunta e as outras serán contestadas no próximo pleno. Non sei se hai algunha pregunta, rogo, non se dixo, así que damos por finalizado
este pleno. Moi bo día a todos.